É o sorteo de Nadal máis orixinal de Galicia, de toda España. Celébrase na Mezquita e os cartos repártenos as bostas de vaca. Hai 1.000 euros en xogo e pode participar todo aquel que queira. De contado, estamos aquí para coñecer as protagonistas, pero tamén vamos a estar coas guardiás da Igrexa de Bealo, en Boiro. Aí as teñen. Elas loitan por restaurar o retablo da Virxe do Carme, unha antiga talla de valor incalculable para a parroquia que se atopa en moi mal estado polo paso dos anos. O orzamento rolda os 14.000 euros e hai que conseguir fondos. Nuns minutos, a nosa compañeira Alba Lea danos todos os detalles. Moi boa tarde a todos. Padre Patiño, boa tarde. Moi boas tardes. Que importancia teñen as coidadoras das igrexas, sobre todo para vos, os párrocos? Moitísimo, moitísimo. Cando viñera Benedito XVI a Santiago, eu puxera unha fotografía donde as mulleres limpiando, as bonsiñas limpiando os altares, limpiando todo, e dixen eu, quenes son máis importantes en ese momento? O valor da muller dentro da iglesia solamente é como criadas ou teñen un valor fundamental dentro da nosa iglesia católica? É dicir, non podemos regar as mulleres ao último escalón da iglesia. Hai que darlle esa importancia que teñen. Importancia que teñen. E de contado estamos en Bealo para escoitalas tamén. Hoxe temos a parroquia alborotada, Padre Patiño. Por qué? Pero sabemos quen é o alborotador. Está aí Roberto Vilar. Hai varias... No, moi boa tarde, moi boa tarde a todos. Hai varias parroquias, entre elas está aquí o párroco Tellado, que, como sabedes, é párroco de San Sadurniño. Honoris causa. E hai veciñas túas e veciños, non ou non? Claro. Veu parte de veciños teus. Home, sí, a ver, temos aquí o mellor da comarca. Esperemos, Mira que teño chulo. esperemos que o crego non se enfade. Temos xente de San Sadurniño e xente de Moeche tamén, verdad? Temos xente de Moeche aquí. Fina trouxeme un libro. Trouxeme un libro, non? Trouxenche un libro Aí. que presentamos o sábado pasado na Asociación de Moeche Xeu II, Vale. con historias da xente de Moeche e... Non está moi contentos en Moeche co cura, porque pregunteilles eu, o Padre Patiño é o seu párroco? E dixomela, ojalá. Se chego a estar ali, a mellor diría un contrario. No. Vai xente á misa en Moeche? Bueno, moito non, que tampouco ali cerca da iglesia tampouco hai moito. Un cura aí que se queixou, ben, o Padre Patiño, de que estás perdendo a xente, non vai á misa, non vai ás bodas, non vai aos bautizos. Hombre, sí, sí. Non hai Eu enterros, sempre dixen... como antes, tampouco. Como que... Que- Espera, perdona, padre, como que non hai enterros como hai? Morre menos xente ou que? Non é, morre a mesma ou máis, pero xa non A xente enterra. non vai aos enterros? Xa non enterra, sí. que non Pero como non enterran, entón que fan Como coa que non xente? enterra? Os que incineran, hai moita xente que xa non vai á iglesia. Bueno, pero Pero funeral que máis funeral ten igual, funeral non? igual. Claro. Eu cura se vai dentro da iglesia católica tamén o fai o enterro e fai o funeral. Evidentemente. O que non vai a mellor é o tanatorio a todos, porque senón... No, entendo que dice ela, que hai xente que vai ao tanatorio e xa non vai á iglesia. Ah, bueno, eso é distinto. Esa Eso... xente infierno total, eh? Claro. No. O que pasa é que Como están que a no? ver ese titular, o párroco de Betanzos... Como que non, padre? Os que vamos á misa tenemos que ir para arriba. Bueno, hai algún que subirá e baixará Pero, picado. espera, isto está pasando, que co tema de incineración hai menos xente que vai aos funerales? Sí. Ya, temos que, sí. Cada xente, cada vez hai máis cremacións, a xente non vai, solamente vai a ese proceso para saludar a familia, a sala, e depois já non vai, porque tampouco siguen. Pero O fixadevos- máis curioso é que depois che piden de todo, Pero fixadevos o que apunta ao párroco de Betanzos, que o non haber tanta asistencia, non haber casamento, sobre todo, di que hai menos ingresos. Normal. Bueno, ingreso refieres ao cepillo. Claro, No. cepillo, pago de dereitos de fábrica. Dereito de fábrica nós temos, cando hai un seguro, vamos a ver, nun enterro, falamos aquí varias veces. Hai dereitos de fábrica, dereitos de sacristía, o que fábrica é manter unha serie de diñeiro ali que cobras por si hai que arreglar isto, ou hai que poñer un enchufe, ou hai que comprar unha serie de cousas, hai que manter aí. Entonces, non tes. Entonces, se non hai movimiento, non hai actos litúrgicos oficiales, non tes. Bueno, os párrocos están a pedir que volvamos a casar pola igrexa e que nos enterremos en vez de... Oye, nos pero que incineremos. facedes co que- Eu que entendo. Que pasou, Tellado? Con todos os que poñemos a cruz aí cando facemos a declaración da renta, que facedes con eso? Se andades pedindo polo enchufe, pedindo... Donde hai cartos sempre estades ao loro, Non, eso... A que no? Escoita. Escoita. A Igrexa está cumprindo unha serie de funcións que son innegables. Que me di? Dentro do Estado, sí. Ten razón. Sí. Ahí ten Sí. razón. Sí, está. Tellado, sí. Digo que sí.
Eu, así como tampouco estou de acordo que a mí me eliminen o IBI por ser dereito eclesiástico e por todo o que quere, pero tamén teño dereito a exigir, porque eu estou cumprindo funcións que debía de cumprir o Estado, bienestar social, servicios sociales, estamos nas aldeas. Entonces, que me paga a min todo eso servicio? Pois eu na miña aldea paguei Pero todo, tamén non te chamei a ti para... tamén pode ser, padre, como agora levades varias parroquias. Realmente non tedes tanta presencia nas aldeas, nas parroquias. Antes o cura estaba moi presente, porque era un cura para cada parroquia. Tiña contacto cas casas, cos veciños. Agora un cura ten 6 parroquias e non ten contacto. É imposible, cas Non aldeas. tens contacto mellor en ese momento que media hora para dicir unha misa, pero tens contacto en outras actividades, que senón non... Bueno, está dicindo que según as parroquias, comprende? E ahora mismo veño de estar con 100 e pico de persoas porque montei a universidade ali. Entón, estamos a universidade ali, pois estaba de Monfero, de Aranga, de Sermade, de Guití. Entón, non solamente a vida do cristiano e a vida da parroquia non solamente unha celebración. É todo un conxunto de actividades. E a vida de Tellado tamén todo un conxunto de actividades. Ande con 6 misas son 6 vasos de viño, andate con ollo, Xa pararon, a ver. Xa pararon. Xa denunciou. Aí sabes que ya gastar esa broma de dicir que despois de tantas misas me dá Como que positivo. broma se cada vez largades hai un grolo de Xa penal? pararon, a ver. Tellado, Como non van a que me parar? dixeron que estás enfadado porque agora dis que non está ben visto, que non vos deixan entrar nas discotecas. Digo, vos deixan. Home, a ver, eu creo que a maior parte das cousas que fago eu non están ben vistas, así que esa tampouco, esa será unha. Pois non sei eso de onde sale, porque xa me teño atopado aquí co padre Patiño ali na de... É que, a ver, fíxese viral el comentario desta tiktoker que di que a partir dos 40 anos, que decir, nos incluímos todos os que estamos aquí, que xa nada de ir ás discotecas, que deberíamos facer cousas como oleiría. Pois ten razón, eu apoio. Eu estou a tope con eso. No. Non nos deberían deixar entrar nas discotecas a partir de 40 anos. Sabes que creo eu? Que como están moi cheas, queren ter máis espazo esta tropa nova. Pode ser. Están moi cheas e queren... A partir de 40 non se pode nin ir á discoteca, nin levar sudadera, nin xogar ao fútbol sala. Nin xogar ao fútbol sala. Que hai xente que está xogando ao fútbol sala. É agora cando máis teñen dereito a existir despois dunha vida de traballo, despois dunha vida de entrega á familia, ahora a pasalo ben e a divertirse. E que podemos con discoteca La Luna? Pechámola. Bueno, claro. A discoteca da Luna nunca entrou unha persona de 40 anos. 80, 90, 95... Hai 2 horarios. Como que hai 2? Ai, coño. Que sí, que hai 2 horarios. Conozco. No, nunca fun, pero hai 2 horarios. Sabe que hai 2 Os horarios. domingos, va primeiro Hai un horario para xente máis xoven e a partir, non sei agora. É ao revés. Primeiro van os menos novos e despois xa vai a chavalada. De 6 a 12 e de 12 non sei hasta que hora a xente máis xoven. Contanos. Sí, de amigas que van ali. Amigas que van ali tamén. Yo non o vexo ben tampouco, moi ben, pero hai un pequeno... unha interacción entre todas as generacións era o máis importante. Sin estorbar, ti vas ali, tens que saber que hai unha serie de xente que non pensa como ti, nin que era música que ti queres, tens que coitala. E pois escoltarás a túa. Entón, ten que haber unha interacción. Tamén entrar na discoteca e atoparse así de frente co padre Patiño Yo debe estuve ser nas complicado. discotecas, sí. En las discotecas? Sí, nas discotecas, sí. Sobre todo cando está ligando el eu, no, eso sí que... un crego que dixo o obispo unha vez, dixo, oye, me están dicindo que estás nas discotecas. E salte, o padre Patiño tamén estaba. Dixo, pero por favor, non te Andaba na discoteca o padre Patiño. Non sabemos onde anda, perdóname, Tellado, Raquel Atanes. Boas tardes, Raquel. Que faz? Boas tardes, Juan. Bueno, ti xa sabes que eu isto da decoración de Nadal é algo que me tomo moi en serio e parecíame que lle faltaba un pouquiño de luz. O noso prato estolle poñendo remedio, pero con reforzos. Vicente, ven por aí. Xa está todo arreglado. Vai falla máis luz ou xa No, si... está ben, era un Vale, LED que baixa. estaba fundido. Veña, pois baixa pero a modiño, Vale, baixamos. Cuidadillo non te mancar. Non sempre que temos que realizar traballos en altura, sabemos que é importantísimo ter todas as medidas de seguridade e as ferramentas necesarias para facerlo dun xeito seguro. Chamamos a Vicente Manso, experto en prevención de riscos laborais. E isto dos traballos en altura é algo que, lamentablemente, moi boa tarde, Vicente. Boa tarde. Está de actualidade un inverno máis e é que nas últimas semanas temos que lamentar varias vítimas mortais en Galicia, na nosa comunidade, precisamente por caídas de alpendres, de tellados, a últimas en ir máis lonxe, onte mesmo en Muiños.
Un accidente fatal, cun final fatal, é algo bastante habitual porque eso da caída de tellado é o accidente doméstico máis común ou dos máis comuns, sobre todo en inverno, Vicente. Pois sí, porque había que definir que é un traballo en altura. Un traballo en altura é aquel que se realiza en unha altura distinta a plataforma normal, é dicir, subido a un taburete é un traballo en altura. O que pasa é que a legislación española exige tomar medidas excepcionales cuando estamos a máis de 2 metros con respecto ao suelo. Que aí xa a caída pode ser... Pode ser mortal. A semana pasada un traballador en Lugo caiu desde 2 metros, desde un andamio, e matouse. Onte mesmo, desde o tellado de Uralita tamén, porque a caída de tellado é ben perigosa. E agora no inverno entendo que coa choiva, coas inclemencias meteorolóxicas, aínda se fai máis arriscado. Bueno, eu creo que non nos estamos dando conta dunha cousa no tema do fibrocemento, das uralitas que había antes, vale? A uralita antes, fai 30 anos, levaba amianto. E o amianto conferíalle unha dureza especial. Podías andar por encima dela. Non rompía, por encima dela. A xente creo que se está olvidando dese tema, de que os novos fibrocemento... E agora a uralita rompe o qué? A uralita rompe. Entonces, cuando... Eu acordo de pequeno andar encima da uralita, bueno... Claro, eu creo que a xente non está dando conta deso. Entonces, cuando subimos un tellado de uralita, vale, uralita é unha marca comercial, fibrocemento. Vale, para entendernos todo, a uralita de sempre, debemos buscar onde estén as correas, onde estén as vigas, vale? Non pasar por medio e, sobre todo, botar un tablón para aumentar a superficie de contacto, que eso non o fai a xente tampouco. Entonces, o accidente que houve onte, mismamente, foi por a rotura da uralita de un pendello, nin sequera da casa. A casa principal pois está feita de tella ou está feita de outros elementos. Sí, ou nas cuadras do gando, ás veces hai accidentes que van por encima das cuadras para limpar algo. Sí, son os accidentes típicos que hai nas ganderías, ou que é a típica reparación dun pendello, dun alpendre ou dunha granxa. Hai moitas caídas en alturas. Nada, pero non só nas casas, nas empresas, madre mía, o que pasa nas empresas. É relativamente reciente o uso de arnés, No, que va, traballo, que va. O que pasa é que as técnicas cada día están mellorando moito, cada vez hai novos equipos. Eu, cando era pequeño, viña aos obreiros traballar, naide levaba... Sí, pero ahora hai unha legislación, ahora sí, hai unhas normas, hai unhas evaluacións de riscos. Hoxe repasaremos cales son as medidas que podemos empregar, que ademais estamos en datas, como ben dicía Raquel, na que moita xente se sube aos tellados, non só para arreglar pingueiras, senón tamén para poñer os alumeados de Nadal ou simplemente para limpar os canalóns. Podedes ir enviando as vosas consultas para Vicente Manso, que de contado estamos con él, e arrancamos así o Quen anda aí. Hola, bos días. Fago este chamamento, estou moi desesperada. Levo camiño de 9 anos lochando para que me den máis visitas cos meus netos. A custodia non me quixeron dar no seu momento. A ver se hai alguén que me escuite e que me dé unha solución xa, porque isto é desesperante. Veña, bons días, gracias. Reunir a familia polo Nadal é todo o que desexa unha boa de Meira en Moaña. Ela leva dende o ano 2015, cando a súa filla perdeu a custodia dos nenos, sen poder gozar dos seus netos xuntos. E nada lle faría máis ilusión que pasar as festas con eles. Xa estamos con o noso abogado de cabeceira, con Luis Pena. Boa tarde, Luis. Boa tarde, Juan. Claro, nos preguntamos cales son os dereitos dunha aboa sobre os seus netos nunha situación así. Sí, unha situación que perdeu a custodia a nai, non? A filla da... Sí, pero a aboa sigue sendo a aboa, entonces a aboa ten uns dereitos. Cal é o problema que sempre comentamos? Que hai que dar pasos, non vale solo queixarse. Se pode acudir aos xulgados porque tanto o Código Civil establece o dereito que ten a aboa a manter un réxime de visitas, pero hai que ir ao xulgado ou activar o procedimento administrativo diante de menores. Pero pode conseguilo. Pero entendo que cando a Xunta toma custodia dun menor é porque hai un caso grave, non? Hai un caso grave. Entendo, non? Sí, estamos falando de 4 menores que son os que tuvo a Xunta a custodia. A Xunta non quere nunca ter tanta... Ese como último recurso. Eso é. E despois só en desconfiar da posibilidade de que se reproduzcan algúns episodios. Iso non significa que ela sexa culpable, sino que hai que convencelos. Para convencelos hai que conseguir que vayan a casa e que comproben. Ese é o problema. Pero, insisto, que na vía judicial pódese conseguir, sen dúbida, esas visitas e ese réxime de Poderíase recurrir. Sí. Ben, pois, se vos parece, imos conectar con Raquel Pérez para escoitar esa aboa de Moaña que loita por xuntar os seus netos nas festas. Raquel, nada faría máis feliz, non? No, mejor,
Así é, Juan. Non sei se nos podedes escoitar agora. Escoitadesnos? Agora sí. Estábamos falando con Isabel, a verdade é que a súa historia deixa pegada no corazón, porque ela é o que poderíamos chamar unha boa coraxe. Isabel, ti cando a túa filla perde, pois por circunstancias da vida, a custodia dos teus netos, ti intentas, de algún xeito, facerte cargo deles, pero por que non se che permite? Pois non o sei. Hasta a fecha, hasta o día de hoxe, non o sei. No seu momento dixeronme que me meraban un poquinho maior para poder coller os 4. E que era moito cargo para min os 4. Eu non dixe nunca que era moito cargo. De feito, túvenos aquí os 4 xuntos, unha temporada, e nadie nos viu a sacar. E de feito, cando a miña filla lle quitaron os nenos, eu tiña aquí as nenas. Tiña que 10 anos e outra de 3. Tiñas empadronadas no meu domicilio, iban ao colegio de Reibón, daqui da Xunqueira, pero como non tiña ningún papel firmado pola miña filla conforme as nenas estaban máis ao meu cargo, pois menores sacoumas, tuvinas que entregar con moito dolor de corazón, moitas lágrimas, e tuvinas que entregar en Vigo nun piso tutelado, que xa estaban os nenos desde a mañán ali. E claro, iba a ser por uns días. Iba a ser por uns días, pero estamos falando de que era o ano 2015, vai a facer 10 anos, ti agora o que pides, creemos que calquera persona que nos escoite na casa poderá entender a túa petición, é que os dous menores que aínda, os dous dos teus netos que aínda son menores, poidan dormir aquí este Nadal e que vos xuntedes os 4 netos e máis vos. Unha situación que seguro que todo avó que nos está vendo desexaría, pero que aínda así se lle poñen trabas. Así que, se vos parece, compañeiros, ao longo do programa analizamos exactamente que foi o que pasou nesta situación e tamén que pode facer Isabel para tentar superar estas trabas e xuntar os seus netos por Nadal. Moitísimas grazas, Raquel. Estábamos escoitando agora mesmo a Isabel e Luis Pena poñía cara así, que pode pasar? Pois que os xulgados pechan o día 23 a actividade ordinaria, polo tanto, conseguir a través da vía judicial vai a ser sumamente difícil, o que lle vai a quedar ser acudir á vía administrativa, acudir a menores e tratar de convencelos falando con eles para ver si é posible. Que menores, en principio, a veces teñen esa sensación de protección e desconfían porque é o seu traballo, de proteger os menores, pero despois, eles, unha vez que comproban que todo vai ben, non lle van a poñer ninguna pega. De contado, seguimos falando con Isabel e conectamos con a nosa compañera Raquel Pérez e analizamos máis polo miúdo este caso. Pero imos agora á igrexa de Bealo, en Boiro, onde varias veciñas loitan por restaurar o retablo da Virxe do Carme. Alba Lea, toda a axuda é ben recibida, non? Moi boas tardes, compañeiros. Espero que ben nos acolleron os veciños daqui de San Pedro de Bealo que quixeron comentarnos a súa proposta porque están facendo unha recadación de fondos para restaurar este retablo que temos ás nosas costas, o da Virxe do Carme, dun valor incalculable e moi importante, moi querido aquí nesta parroquia. Pero iso sí, esta xentiña ten unha mensaxe clara para nós, para o noso programa e tamén para os nosos presentadores, veda, Guillermina? Sí, sí, sí. Para todo. Que lle queres decir? A ver, las que somos, eu son a máis bella de todas. Ajá. Entonces, quero que nos dé unha axudiña, todo o mundo que nos dé unha axudiña, o pouco que sea, pois fai un montón. Esta xentiña, estas que estamos aquí con elas agora, son as guardiáns desta igrexa de Bealo. Mulleres que traballan arreo para cuidar esta igrexa, para conseguir esa recadación. Precisan 14.000 euros. Entón, toda a axuda, como se soe decir, non? É boa. Desde logo que sí. Calquera aporte que lle poidamos facer ou vir ás actividades, fan chocolatadas, venden cestas de Nadal, todo é benvido, sí ou non? Sí, sí, sí. Por parte do programa podemos botar unha man? Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Vale, pois esta tarde contaremos esta historia desta iniciativa ben fermosa que están facendo. Tamén estaremos co sacristán e co cura que nos queren acompañar, así que estade moi pendentes porque daremos varias mensaxes tamén para Juan, para Roberto, para o Padre Patiño. Estade moi pendentes. Mentras tanto, vou dar paso ao noso compañeiro Antonio Mosquera, que está nun dos eventos máis importantes e máis singulares de Galicia, non, Antonio? Contanos. Alba, nos desplazámonos hoxe ata a Mezquita porque hoxe se celebra un dos eventos galegos máis curiosos, a lotería da caca da vaca. E a verdade é que estamos esperando, mirade, estamos esperando a que a vaca faga a súa deposición. Pero como funciona esta especie de lotería?
Bueno, pois simplemente queríamos colaborar co comercio local, parecíanos algo máis curioso ou diferente aos sorteos que hai normales, pensamos en algo e decidimos que fora isto. Hai aquí como cadrados con números e temos que esperar a que unha destas 3 vacas faga a súa deposición e a partir de aí se deciden os gañadores, que entendo non sei cantos cartos hai. Correcto, hai 1000 euros, hai estas cuadrículas que son 200 números e hai ali unhas series que son 9 letras, 10 letras, vale. Entón, no mismo número, aquelo é a serie e hai 5 números da mesma serie. Teñe que cagar tanto no número como na letra para decidir os que gañan, creo que son 200 euros para gastar no comercio local. Creo que aquí temos o dono das vacas, non? Como se chaman as vacas? As vacas chamanse a rubia esta Paradela, a outra atrás a máis grande Pepa e a becerriña chamas Isabelita. Vai a responsabilidade, espero que non tarde moito, Que non tarden, eu xa as teño preparadas para que tarden, Compañeiros, quero que vexades dentro dun pouco, non sei se toda a xente daqui comprou, ten boleto, todo o mundo ten boleto. A ver que pasa, compañeiros, porque quero que vexades dentro dun pouco o momento de euforia cando a vaca fai a súa deposición, porque iso vai ser o acabouse, tío, vai ser unha pasada. Dentro dun pouco quero que vexades ese momento, compañeiros. E de momento, pois xa vedes, toda a xente que está aquí, o día non acompaña, pero a verdade é que o tema é ben curioso. Abur, compañeiros. E que o día non acompaña porque teñen pinta de ter frío, Que emoción lle mete Antonio aí, Sí. A bosta, Bueno, o tío retransmitindo bosta, Te pon a retransmitir a final de Champions, arrasa. Ollo, recordamos que a última vez que se fixe un sorteo deste tipo en Galicia foi hai uns meses, ao final a vaca non puido facer as súas deposicións, porque se puxo nerviosa. Cas vacas, eu acordome na miña casa, suelen cagar, podes dicir cagar, esta hora. A ver, de poñer, de fecar. Cando cambian de chan. A mellor veñen da corte, que está blandiña, e poñen en cemento o pé, e aí é cando... Sí, en serio. Sí? A que sí? Sí. Pues. Que sí, de verdad, porque, por exemplo, cando salen do Prado á carretera, á estrada, no alquitrán... Polo cambio de textura. Que sí, home, que sí, faime caso. Vale. Imos a preguntar a unha experta na materia. Se alguén sabe de bosta, é Raquel Atanes. Son unha erudita das bostas, o que queirades, consistencia, cheiro, lugar, sei de todo, logo vos fago un croquis. Pero estou aquí con Ana Hermes da Casa das Medias, moi boa, Ana. Hola, Raquel. Imos falar do que nos sí que entendemos, e disto entendemos un cacho, porque chega o Nadal, co Nadal chega o frío, e precisamente por iso penso eu que non pasa de moda que se agasallen cousas como uns bons calcetíns, pixama quentiño, unha batiña para andar pola casa, isto non pasa de moda ano a ano, Nunca regalo asegurado que triunfa seguro. Sí, señora, que se lle dá uso, ademais. Sí, claro, sempre, eso vais a usar sempre. Nisto da roupa interior, que tamén é outro dos puntos que imos tratar, e dos pixamas, das batas e demais, entendo que tamén haberá tendencias, modas, vai cambiando un poquinho. Sempre. Nos calcetíns todos os anos entra algunha tendencia, este ano cuadros se volven os rombos, como vemos por aí algúns clásicos, tamén moito estampado. Pois ainda están vostedes a tempo de triunfar cun agasallo que é un dos reis da tempada, pero haberá que estar pendentes de que se leva este ano. Non se preocupen, que xa vimos cos deberes feitos, e atención porque esta tarde temos un pedazo de desfile coas últimas tendencias en roupiña de casa, en roupa interior tamén, para que vostedes vayan tomando nota, digamos, poidan ir tomando ideas, non, Ana? Efectivamente, que estamos aí, Papá Noel ten que empezar a traballar xa. Vale, por esta banda temos todo preparado, dixeronme ademais que contaremos cunhas modelos de excepción. Disto e dos ensaios estás encargando Roberto Vilar. Roberto, vai todo ben? Está todo en orde? Que oio moito barullo por aí. No, vai todo ben de milagro. Porque esta señora, como te chamas? Isabel. Díceme Isabel, poñémola por encima da roupa, a bata. Home, non vamos quitar a roupa, Isabel. E por qué? Esta bata tamén se pode poñer por enriba da roupa, Tamén. No? Sí. Tú para que usas a bata esta? Eu para cando me levanto da cama estou na casa, non saio. Cando non sales da casa. Porque hai xente que vai ao mellor coller o pan con a bata. No. Bueno, eu que vai, como vivo na aldea, que vai a coller o pan, non pasa nada. Pero e se veñen os de Galicia Noticias nese momento? Que pasa? Non pasa nada. Tens que poñer a bata de Guatiré e outra. Hombre, nada. Oh, pero que preciosidade. Sí, señor, Hasta me deron coa talla e todo. É que che cambia a cara completamente, Bueno. A ver, date a volta, a ver. E usas bata habitualmente ou non? Sí. É máis, vou buscar o pan na bata, mas en zapatillas de paño.
Home, non leva gorra, porque... Pero vas buscar o pan a furgoneta, ven o panadeiro, vas Non, vou ali á panadería. Pero nas zapatillas da casa? Nas zapatillas da casa. Iso xa é abandono total. Home. Que che dá igual. Xa che dá igual todo. Vale. Estamos guapísimos. Despois vamos facer un desfile, vale? Vamos facer un desfile de batas, non? Entre todos, para ver que bonitas son as batas que temos, vale? Esos serán uns momentos, ahora mesmo, que nos van dar uns consellos son Raquel Atanes e Juan Fuentes. Onte falábamos dunha iniciativa moi bonita que ten que ver coa enerxía, coa electricidade, pero tamén coa posibilidade de organizarnos, de compartir e de que a partir dese esforzo común obteñamos beneficios. Neste caso, obteñamos electricidade máis barata para os nosos fogares, empresas ou comercios. E aquí aparece o Instituto Enerxético de Galicia, o INEGA, que xunto a outros socios forman parte do proxecto Comenerg. Xa expliquei onte que, aínda que o nome Comenerg sexa feo, ven inspirado por unha cousa moi bonita, as comunidades enerxéticas. O INEGA está poñendo cartos e fondos europeos para a promoción de comunidades enerxéticas locais. E que son as comunidades enerxéticas? Pois moi fácil e moi interesante tamén. Son asociacións de cidadáns, de empresas, de comercios e mesmo de entidades locais, como a concellos, que se xuntan para explotar unha fonte de enerxía renovable. Ou sexa, montas, por exemplo, un complexo de paneis solares e esa enerxía vai aos fogares e ás empresas dos socios da comunidade enerxética. E a electricidade que ali se crea é máis barata que a que che ofrece o mercado. Máis barata e máis limpa, porque é 100% renovable. Coidamos a nosa economía ao tempo que coidamos o planeta, que xa vai sendo hora de empezar. E queremos contar tamén que o INEGA está financiando proxectos e iniciativas de comunidades enerxéticas de 12 concellos no sur de Ourense, da Raya, da fronteira con Portugal. É un proxecto europeo do que se poden beneficiar cidadáns e empresas dos concellos de Ríos, A Goudiña, A Peroxa, Muiños, Carballeda de Avia, Larouco, San Xoán de Río, Maceda, San Amaro, Os Blancos, A Merca e Monte de Ramo. Así que, veciños, asociacións, comercios, aldeas, empresas deses concellos, preguntade pola vosa comunidade enerxética, aforraredes na luz e axudaredes ao medio ambiente. Mañá contamos vos máis detalles. Esta foi unha mensaxe cofinanciada pola Unión Europea a través do programa Interreg 6A España-Portugal, POCTEP 2021-2027. Los fuertes son los pijamas, camisones y batas. Bueno, y nosotros tenemos algún mandilón también. Eso sí que non, non? Mandamos o mandil cando a persona que o regalou a freír espárragos. Eso os compro eu. Se compran é para eles, porque saben que non lle van regalar o que lle gusta. Van regalar unhas zapatillas. Chaquetas, jerseis, zapatillas, calcetís. Me gusta moito unha moto, pero tamén a moto pon regalo de Navidad de Reyes. Papá Noel e os Reis son moi generosos. Pois eu se trae unha BMW non pasa nada. A verdade é que unha opción ben socorrida. Seguimos en directo no Quen anda aí, cando son as 4:30 da tarde. Ti es dos que encargas a Papá Noel e os Reis Magos calcetís? Encargo a todo o mundo, calcetís a todo o mundo. Reyes Magos, Papá Noel, o Real Madrid, a que enseña. O calcetís sempre funciona, sempre vai ben, Sí, sempre vai ben. Calcetís, antes había aqueles estuches de panos das mans, sabes? Sí. Uns estuches de panos das mans ali, unha colonia, todo eso, é moi bonito. De contado vemos as mellores... Cousa que non necesite talla. O calcetín leva talla, Calcetín non leva talla, O calcetín leva talla. Calcetín, é listo. Preguntámoslle de contado a Ana Herbés, que ven da mercería. O calcetín non pode quedar máis apertado, máis floxe, pero non. E o calzón tampouco leva talla? O calzón, sí. Ah, e o calcetín non. Pero o calzón tamén cede, tampouco tens que ir aí ao milímetro. De contado vemos cales son as últimas tendencias e tamén se os calcetís levan talla ou non. Ollo, porque temos aí os encargos do Nadal. Pero agora imos falar cunha nai que denuncia que non atenderon no PAC de Ponteceso por acudir co seu bebé lactante. Cristina, boa tarde. Hola, boas tardes. Contanos, como sucede todo? Pois o sábado ás 8:30 da tarde vou ao Ponteceso co meu bebé que ten 6 meses, co meu marido, que quen levaba o bebé, non eu. Cando tocame pasar a consulta, porque era a única paciente que había no PAC, a doutora, de forma agresiva, abusiva, de todos os calificativos que te podas imaginar, grítame e dime que a miña filla na miña casa, pero que ali manda ela e que un bebé non vai entrar. Pero entón digo yo. Eso de entrada?
Sí, sí, porque levantámonos meu marido máis eu da sala de espera. Pasa. Claro, porque, Cristina, ao principio pensaban que o bebé que o estamos a escoitar agora mesmo era, digamos, o paciente, que non eras ti, non? E unha vez que se dan conta que es ti, pídenche que entres ti soa. Exacto, e digolle que non, que meu marido é meu acompañante, que teño dereito a un acompañante pola lei do paciente, que estou mala e que necesito que veña meu marido. E dime que non, que non vai entrar, que a miña filla non vai entrar. Pero ten 6 meses, non a poido deixar fora. Claro. E dime que non me atende, que a consulta rematou, o sea, non cheguei a entrar na consulta. Pero por qué? Por que non quería que entraras co bebé? Non o sei, non mo explicou. Non sei nen o nome da doutora porque non mo dixo, só que como era a única que estaba de garda nese turno, nese PAC, pois, o sea, se identificou, pero a mí, a Cristina, non so dixo. Pero que raro, non? Eu creo que é unha persoa que xa tivo bastantes conflitos polo que dixeronme no PAC de Carballo. Claro, porque tiven que desplazarme media hora ao PAC de Carballo. Porque finalmente non fostes atendida en Ponteceso, fuche a Carballo e como que ali xa che contan que non era a primeira vez que pasaba isto, non? Exacto, que iban facer un escrito a xerencia porque non era a primeira vez e que por favor que puxese unha reclamación porque era necesario, porque era un problema. Obviamente negaronme a asistencia médica, a ver. E fixeche a reclamación? Sí, fixe unha Consellería de Sanidade, outra área sanitaria de Coruña e C, ao Valedor do Pobo. Fixen 3. Entendo que depois atenderonte perfectamente en Carballo, non? Bueno, en Carballo sí, en Carballo como nun centro normal, o sea, como sempre, vamos, chegas e atendes ningún problema, nin pola bebé, nin polo marido, nin por nada. Chama a atención o caso. No, e un principio, ademais, ibas por unha, creo que unha dor abdominal, que ocorre que cando chegas xa ao centro sanitario de Carballo, xa chegas con síntomas de ansiedade, non? Sí, claro, do disgusto, porque foi moi agresiva. Foi gritando e amenazando e unhas moi malas formas, sabes, o sea, e yo, incrédula de mí, dije, esto non me puede estar pasando a mí, o sea, pero como non me vas a atender, le decía. Dijo, no, aquí na consulta mando eu. Vale. Chamei a Garda Civil, diante da doutora. Ah, sí? Sí. E que che dixo a Garda Civil? A Garda Civil dixome que non podía obrigar a que me atendese. O mellor que podía facer era irme ao PAC de Carballo, que me atenderan e co parte de urgencias ou asuntase a reclamación. Sí. Bueno, fíxate ben reclamar, porque eu entendo que agora a Xunta, a Consellería, pois fará as investigacións, e sobre todo se dices que houve máis casos, pois a Xunta investigará todo isto, e a ver, se se demostra que efectivamente é así, pois claro, hai que poñerlle remedio. Ti que tal estás? Ti que tal estás agora, Cristina? Mellor, gracias. Alegrámonos moito. Por moitas gracias, gracias por atendernos. Seguir ben. Nada, vostede. Unha aperta, Cristina. Chama atención, Gracias, que unha doutora. Pois claro, o acompañante ten dereito a entrar na consulta cando vai o paciente. Eu entendo que sí. Sí, a lei dio así. Bueno, en todo caso, pois non chegar a esas formas que denuncia Cristina que a negaron a atender. Nós tamén podemos acompañar a Raquel Antares na cesta. Home, podedes e debedes, porque é un novo día, unha nova oportunidade de repartir a mellor cesta de Nadal de Galicia que atemos no Quen anda aí. Nova cesta porque onte a que tiñamos non malos montedes. Xa desfixo. A que tiñamos foi para Marín, que agardamos que xa Rogelio e a súa familia a estean desfrutando. Que te parece? Pero é que solo xa Monxa van dinerado. É que aquí non escatimamos. A ver, aí... Xa estamos. Que non me desmontando a cesta. Pero que había que ver o xamón que estaba aí enterrado. Sí, esta cesta ten máis cousas que a outra. Hai xente no equipo que di que máis pequena. Claro, hai de todo, porque a distribución é distinta. Bueno, porque a distribuimos en horizontal, porque na televisión vese mellor que en vertical. É por ir cambiando un pouco. Entonces queda máis bonito. É por ir xogando un pouco, para que saiban que vai mudando. Non sei como colocalo. Claro, listo, que é un listo. A ver, mete por aí. Miña, panetón, O panetón encanta a mí. Leva queixo, leva todo tipo de lambonadas. Ahora está ben, cookies danesas de manteiga, que rico. E non viñeron os follados de Nicaragua. No, de cacao. De cacao. De Nicaragua. Vale. Concentración, nova cesta con nova disposición, efectivamente, moito produto tamén e un peso distinto o que tiña de onte. Roberto di que pesa máis, pero Juan di que pesa menos. Non dixi que pesara menos, Estou xogando, Juan, estou xogando. Ah, vale. O que mande Roberto Raquel. di que pesa máis, pero Juan di que pesa menos. Menos, sí. Que dirán na casa? Pois ímolo saber de contado porque no Quen anda aí damos a cestiña.
polo que pesa. A veces penso que ten un guión ou algo. A veces digo, debe ter un guión ou algo. Sorprenderíaste, non. Moi boa tarde, a cestiña? Polo que pesa. Polo que pesa. Como te chamas, amiga? Son Charo. Charo, de onde nos chamas? Dende o Milladoiro. Dende o Milladoiro, que bonito o Milladoiro. Charo, onte debo la cesta. É bonito o Milladoiro. Sí. Gústame, teño moi boas amigas ali. Pero non é, digamos, o máis destacable. Gústame, que lle teño cariño, porque aquí hai moi boa xente no Milladoiro, Charo. Que sí que é bonito. A xente, gústame o Milladoiro. Confirmamos que non hai guión. Oxe veñen a dar batalla, Seguimos, todos serios. Veña, Charo, que ti és a protagonista deste momento. Onte debo la cesta? Bueno, a ver. Estiveche afinando puntería? E que máis dá de onte? Sí, a ver, Pero por ir practicando. Robert, todo ten que estar en curto. A ver, non está ben hoxe. Mira, vouche mandar a Roberto para a árbore de Nadal a que che dé unha pistiña extra. Ven comigo, Charo. Vamos buscar unha bola, un número dun 1, 2 ou 3 para pesar un obxecto ou un artículo da cesta. Veña, 1, 2 ou 3. Pois veña, o 3. O 3. A ver se hai sorte, é o xamón, e pesamos o xamón, que eu creo que é o que máis pesa da cesta. Pois non é o xamón, son as noces. As noces, pois agora, atención, que Juan ten que buscar onde están as noces. Está todo controlado, Charo, non te preocupes, noces. Están aquí, que rapidez, que traballo de cirurxán que fixeche aí. Porque eu xa fun investigando na cesta. Imolas pesar. Bueno, aínda pesan o seu as noces, A ver, Charo, atenta, aí vou. Pousamos. Medio kilo. Medio quiliño, vale? Redondeando medio kilo as noces, pero como ben apuntaba Robert, leva queixo, leva un pedazo de xamón. Bota contas, amiga. A ver, que vexa a cesta outra vez. Resposta definitiva, bota unha última ollada e dime canto pesa exactamente a cesta de Nadal do que en andai. Até o queixo, Como moito pesa 25 kilos 500, como moito. Xa me parece moito. 25 500. Bueno, collemos a tarxeta, pasádesme a tarxeta. Si, tú non fagas nada. Estou aquí dirixindo esta sección, Roberto. Dirixindo, Claro. Que tal quedaba o día polo Milladoiro hoxe, Charo? Chova cántaros, moi malo, moi malo. Vaya, por Dios. Por aquí tamén. 25 500 dixeche, amiga. Imos ver como vas de puntería. Canto 25 500. Non vas mal, pero non vas mal. Que preto lle estivo, Moi preto, Boa puntería, que tomen nota os demais que queiran concursar, que ti, Charo, podes volver a intentalo, vale? Liñas abertas para entregar esta cesta de Nadal. Graciñas a ti, amiga. Gracias a vos, que me estou encantada. Un pico grande. Pico grande. Qué riquiña, qué riquiña. Gracias, Charo. Boa tarde. Que bo yo tivo Charo, Así Sí, de sí. primeiras, porque desta volta non o xogara ninguén. Moi ben xogado, moi Charo. preto, Así que a ver se temos Non vamos sorte. dicir si por arriba ou por abaixo, No, polo de agora non, para que a pero xente estivo tamén moi o xogue. preto. Moi Pero pretiño, andivo pretiño, así que a ver se hai sorte. Moi ben. Os que sí que estamos preto, do Nadal, Papá Noel xa está metendo nos sacos calcetís, suxeitadores e calzós que imos recibir o 25 de decembro. Si me deixan, podo continuar. Roberto. Un clásico. A roupa interior é un dos agasallos estreladas festas, pero sí que é certo que hai máis socios. Precios. Moi boas, non estará buscando agasallos de Nadal? Aí seguramente que sí. Claro que sí, baratos. Ah, claro, pois é unha parte boa, non? Sí. Vos notades que a xente ven e pregúntavos por cousas que despois vai a empregar para agasallar en Nadal, non? Sí. Primero preguntan los precios, miran lo que hay, la calidad. Se compran é pa eles, porque saben que non lle van regalar o que lle gusta, van lle regalar unhas zapatillas. Los fuertes son los pijamas, camisones y batas. Bueno, y nosotros tenemos ahí un mandilón también. Un mandilón parece que mandas a xente a traballar. Bueno, no. Como agasallo. No compran para ellas, para el... Chaquetas, jerseis, zapatillas, calcetins. Mirade que cousa bonita, idesme decir que isto para un agasallo non vai xenial, agora un pixama quentiño para o Nadal, era millor ben, pois, unha cousiña así que era máis xeitora. Eu que teño é pa señora. E os maridos non están, hai un alegato para que veñan os maridos comprar aquí algo. Claro, pero que veñan con cartos. Cartos sempre. Sempre cartos. Culle aí se te están chamando. Tarjetas de crédito, cu que queira. Cu que queira, un Bizum, aquí modernidades todas con tal de que pague. Non, con tal de que haxa cartos, eso.
O carto estáse movendo por aquí. Dunhas mans a outras pasa. José, agora que chegan estas datas de Nadal, momento dos agasallos, que é o que ti sempre quixeches que che regalase? A mí sempre me regalaron... Todo che gustou? Eu sempre. Home, pois eu se traio unha BMW non pasa nada. Pois sí, viaxes. Un viaxe a Viena a ir ver a Sinfónica de Viena a Viena. É algo que ti dixeras, en que momento me agasallaches con isto, alma de cántaro, que non me gusta nada? Non se poden odiar os regalos de Navidad. Todo fai servicio. Aí douche razón. Hasta cando che dan o típico isto, unhas zapatillas de casa, sempre fan falta. Pois se me regalaran un mandil. Eso sí que non, non? Mandamos o mandil cando a persona que o regalou a freír espárragos. Eso os compro eu. No, a min os regalos gustame todos. Casi todos os anos me regalaban pois masaje para afeitarme, desodorante, pero vuelo tan mal, como pa... Oye, non che sentou moi ben, Non me sentou, porque teña un ano e outro ano e outro ano. Se decías, isto é unha indirecta. Unha indirecta, habrá que apañarse algo máis. É para min? Vaya, guau, que ilusión. A ver. Ah, que ben, xusto o que quería. Moitas grazas, sí. Pois é unha reacción que se pode ver perfectamente estes días no Nadal, aínda que hai algúns que nos fai ilusión que nos agasallen calcetís. Imos de preguntar a Ana Herbés que o que máis vendes ti pois no negocio, na mercería. Pois para estas festas o que máis calcetíns, pixamas, batas, roupa interior tamén, moita roupa interior, Aí xa entramos en outra liga, non? Pero tamén. Igual se nota tamén nas vendas que non veu moito frío aínda. Nada, bueno, esta fin de semana foi a primeira fin de semana que fixo frío. Sí, pero agora xa non fai frío, mira hoxe. Xa non fai frío. Hoxe marcaba ata 14-15 graus, Sí, pero bueno, creo que xa baixan outra vez, que queremos os que morciantes, queremos que faga frío. Claro, que faga frío cando ten que facelo, que faga calor cando ten que facelo. Efectivamente. E cando fai frío no inverno a xente mételle máis pixama, non máis dese de felpa, Móvese dese máis, abrigoso. efectivamente, sí. Calcetíns de abrigo, non? Calcetíns aí gorditos de lana, de E de deseños chulísimos, que non é nada dun agasallo aburrido nin nada, porque hainos para todos os estilos, non? Según os sexas, bueno, pois... Cos dedicos, mira, así este pareceme unha fantasía, como unha luva, pero en calcetín. Sí, efectivamente, para os ten os dedos. Pero eses son bonitos, pero cómodos non son eses calcetíns. Pero como sabes cal vai en cada dedo? Pois mira, o dedo niño gordo, é no pequeno, claro. e o gordillo é no... xa ven. Sí. Pregunta, di Roberto Vilar que non hai tallas nos calcetís. Sí, que hai tallas. Hai talla, pero... Home, isto non foi o do puño esto de ir a meter así o puño para saber exactamente a talla. Isto sempre se fixo, eso. Así, como se mide, sí. Así como sabes, sí. Cuidado que non van a facer daño, No, párate, que eu estou a primeira vez que estou. Ata a punta. E ten que rodear o pé. Pero sí, funciona. Que sí que funciona, Pero que terá que ver o tamaño da man co tamaño do pé. Parece que sí, que está ben sellado. A man co pé. Parece que sí. Isto facíano as nais e as aboas, elas saben disto moito, Robert. O sea, ese non se serviría. Pero bueno, de todos modos... Quedaría pequeno, claro. De todos modos, sí hai tallas de calcetín. Hai talla, pero hai uns que poñen da 40 a 48. No, pero normalmente os de muller son do 35 ao 39, ou 40, dos de home son de 39 a 45, e despois hai talla de 45 a 48, porque hai xente que calza un 46, un 47, e tamén hai calcetíns para eles. Vale, a mí gusta o calcetín que non che apreta a goma, pero que non che caia tampouco. Efectivamente. Que eso non se dá topado, Non se dá topado eso, porque hai, mira, hai opcións de sin goma, por exemplo, que suxeita, pero non ten goma. Non apreta. Non ten goma, eso algo ten. Isto non ten nada de goma. No. E despois, isto é como os coches. No, iso non cae. Este cae seguro, No, e despois é como os coches. Cantas máis extras teña, máis encarece. Sabedes o que é o que máis encarece un calcetín? Os puños para que non apreten e esta costura de aquí en baixo para que sea plana. Non me digas, unha costuriña de aí. Esta costura, nun calcetín barato, esta costura é moi gorda e molesta. É molesta, é verdade. E cando o calcetín é bo, a costura é plana e non molesta. Mira, aí tamén se ve a... Cuidado ese detalle. Truquiños para ver quen aforrou no agasallo. Cuidado, porque a mí me molesta moitas veces eso aí debaixo dos dedos. Pois eso é, desas cousas que... Por que este calcetín é máis caro que aquel? Porque ese calcetín cuida esos detalles. Non se pode ir ao A ver barato. se sabemos a resposta a este por qué, que estamos vendo unha señora no público. Podes vir para aquí, por favor? É como que vai ao sorteo da lotería cos décimos, non? Sí?
Sí. Pois ela ven, non ¿Cómo te te falta llamas? un, Sí, señor. Y traes... Vamos aquí, pa aquí, pica. Trago calcetís. Pensei que caía, Falen de calcetís. Sí, señor. E eu trago calcetís. Ahora mismo. Trago calcetís. Cas pinzas de roupa aquí postos. Claro, porque... Hainos de todas as tallas. Este ten un pouco de bola, Pilar? Sí, porque... Este xa ten vida, xa vivido. Este xa tuvo pés. Xa tivo pés. Pero, a ver, o calcetín de que material ten que ser? Depende como ti o queiras. No, cal é o bo? Eres friolero, ten que ser de lana. No, de lana, no. Eso é lana. Isto é lana? Eso é lana, claro. Non ten por que... Estes xa son caros, claro. Canto valerá este calcetín? Claro, é un calcetín que ronda os 12, 13 euros. Os dous? Sí. Bueno, me trae dous, tamén hai que valorarlo. Era o que che decía, hai que pensar que como un coche, cantas máis extras lle vas poñendo, máis caro é. Pero máis calidade ten o produto tamén. Pero de lá podes sudar o pé, xa moito calor. Non, porque se é natural, alá é un tecido natural e transpira. Hai xente que non quere me está pedindo a directora unha recomendación para Pilar. Eu recomendaríalle un tendal, pero non sei. No, isto é para regalar, porque, a ver, normalmente sempre perdes algún, sabes? Entonces, dixen, pues hai que Estos son pares soltos? Sí, bueno, algún a mellor trae por aí a compañeiro. Mira, este está emparellado, sí. Sí, pero bueno, normalmente son de estreno, Solo este que tuvo pés ainda. De estreno este non parece. Ti que queres saber? Un bo calcetín para agasallar, para encargarlle os Reis Magos ou a Papá Noel? Claro, porque eu só teño estes, eu non sei... A ver, a mí dixéronme que se tras un calcetín de cada color, pois é bon para espantar as meigas. A mí eso encanta, porque así vendo dous pares. Entonces, claro, eu dixen, dixen ao meu marido, ti levas un calcetín de cada color, eu tamén, e vou levar un calcetín de cada color, non vai a ser que a velas ailas, polo menos bien protegida, Sí, señor. Exactamente, nada máis. Sí, señor. Moi ben, pois un aplauso para a vosa veciña. Claro. Gracias, Pilar. Que ademais dalle así colorido, Dicía Ana que para ela moito mellor esta tendencia porque así vai vendendo de dous en dous pares, non? Vai tendo máis variedades. Isto como se colgaba no tendal? Por aquí ou por aquí? Eu sempre pola punta, non pola goma. Por aquí, non? Sí. Porque ademais, ainda que quede marca, non se ve. Porque queda tapado polo zapato. Arriba pode marcar. Na chisme listo. Claro. Eu tamén fago así. Eu certo que o meto toda a secadora e que doblo e xa non tendo nada. Son moito máis práctica. Os calcetís hai que pasarlles o ferro? No. Eu non o fago. Bueno, eu non. Eu tampouco, pero teño un debate na casa. Despois como empaquetalos? Unha vez que os lavas. Aí hai debate, Porque hai xente que lle fai así e meteos así. Eu fago así. Pero hai xente... Ti como fas? Eu fago... A ver... O que pasa é que non están aquí... Eu unha vez que os uso, volvo a empaquetar así. Eu fago así, mira. A ver se con isto podo, porque ten aquí o cartón. Eu fago así, e chegar aquí... Eu fago así tamén. Entón queda ben polo así ou polo así. E cal é a diferencia de darlle a volta todo sin ter que plegalo antes? Bueno, porque queda como despois para organizalo na cómoda, queda máis ordeadiño. E non están tan arrugados tampouco. Bueno, son costumes, pero... E ao final colles a costume facelo así. Sí, falo mecánicamente, que non tardas. Pim, pam, pum, e xa estaría. Pois estivemos falando moito dos calcetins, porque é certo que un dos agasallos estrela neste Nadal, igual que en todos, pero antes falábamos tamén de pixamas quentiños, de batas de casa destas amorosiñas, porque na casa tamén hai que estar elegantes, confortables, espectaculares, mira. Isto é unha bata espectacular, se te queres quedar unhas noites no hospital con alguén familiar ou algo, isto é espectacular. Pídecho o Sergas xa, para ir ao hospital. Sí, obligatoriamente, non? E isto era o pijama este que che ve o cu por detrás. Entón, tú meteste por aquí, o do suero, e venga. E xa estás. E a facer kilómetros polo pasillo. Isto é abrigosa, É unha pasada, é moi cariñosa, ten un tecido moi... E é bonita, é elegante. Que material é? Coralina. Coralina. Imos ver se vos parece cales son as tendencias en materiais, en cores, en texturas, en patróns para este Nadal, porque temos unhas modelos de excepción que recibimos xa mesmo con forte aplauso, iso sí. Aquí temos a primeira. Mira, vemos unha bata quentiña e con capucha, que isto é un plus, Ana. Hai a moita xente que lle gusta a capucha, porque di que así no sofá que se tapa. A ver onde para. Esa é a bata que vai a xogo con este pixama. Que temos o pixama a xogo e todo, que maravilla. Aquí temos unha bata estilo trenca, poderíamos dicir. Preciosa. Non sabes, bueno, que estilo, madre mía. Con isto estás na casa ou se tens que sair a horta ou o que sexa,
Ti sabes que vendemos batas así para xente para sair a casa? Sí. Un color vermello. Bueno, esta podría valer de abrigo incluso, ¿no? Sí, completamente, que son súper bonitas y teñen unos tecidos tan gordos que como que vistes. Para cabaleiro tiramos de tecidos máis clásicos. Este vaya gris estilo, marengo. Estila, ¿eh? Pero Y si ven. desfila, ven. Queda ya algo estiloso. pequeña, puede ser. ¿Cómo? Queda ya algo pequeña. Señor, vaya estilazo, E como te fixecho coxo, qué maravilla, Sí, A sí. ver, Roberto. Moi, venga. Veña. Ahí está. Un estampado. Non é a primeira vez que desfila, ¿eh? É Eu cando desfila calo sempre de Boris Izaguirre, que vai cos brazos así. Non é atrevida, pero non é clásica. É certo, ten un Está toque bien, clásico, pero tamén ten un toque un poquinho máis. Apertura por diante, isto onde ves Sí, isto? sí. E aparte ten tecido diferente por dentro que por fora. Entonces queda súper Pero é bonito. reversible, non? No, non é reversible. Pero se bueno, se mira si por ve, dentro, claro, ese claro, detalle vese de que vai bonita. forrada nun tecido distinto. Isto lávalo e en 3 ou 4 días está seca. En 3 ou 4 horas. Eso seca volando. Seca rápido. Sí. A coralina, ao final, ao non ter algodón, Pois iso é importante Pero que eu non sei o que é coralina. Que é coralina? Xa sei que é isto, pero... Que é suave, que así É moi suave, gustosiño. como É amoroso. Como un oso de peluche. Vale. Ten así como Pois a peluche. mí xa me convenceu o tecido e sobre todo o da bata con capucha. Iso me gusta, E aparte que había unha que iba a xogo co pixama, que podemos ir conxuntadiñas por dentro e por fora, así que xa saben, Moi para este Nadal. Ana Arbés, moitísimas grazas. Gracias a nas vos, que medias. teñades boa tarde. Moitas grazas. Ben, de contado, imos recibir o noso abogado Luís Pena a ver se lle podemos axudar a Isabel, esa aboa de Moaña que loita por pasar o Nadal con todos os netos. Raquel Pérez, o problema ven dende o ano 2015, non? Cando a filla de Isabel perdeu a custodia dos nenos. Así, estamos falando que a filla de Isabel, porque non é a única que ten 4 fillos, 4 netos, de diferentes idades, e que en 2015, bueno, pues por circunstancias da vida, perde a súa custodia. Ti nese momento interesa che ter a custodia dos teus netos, pero non xa conceden. E como pasan estes 10 anos? Porque eles foron variando de centro e ti apenas os podes ver. Falábamos hai un anaco de que a máis pequena tela 2 horas cada 15 días. 15 días. 2 horas de 6 menos cuarto a 8 menos cuarto. Recollo en Vigo, traigo aquí a Moaña merenda e xa teño que volver a levar para Vigo. Unha situación moi complicada para unha boa que ademais ti estás moi apegada. Cos teus netos en xeral, pero coa pequena. Con todos en xeral. Pero a pequena tamén, teño outra pequena tamén de 10 anos, pero bueno, esta dame moitísima pena porque no centro onde está a nena non o está pasando ben. E menos ela sola, sin seus hermanos. E sabe que está aquí a súa prima, máis a súa hermana, e ela non pode estar. Claro, porque nestes casi 10 anos que pasaron dende que lle retiraron a custodia a túa filla, 2 deses nenos xa se fixeron maiores de edad, un está cos seus avós paternos en Ponferrada, a outra vive aquí contigo, pero os outros 2 que aínda son menores, inda por riba, están separados en centros distintos. Sí. O juez quiso xuntar e depois esparciunos por todos os lados. Un pa un lado, pa Madrid, pa Lugo, pa aquí, pa lá. Entonces están separados e non se ven os nenos. Nin nada, non se ven. Porque hai cuestión dun mes pedín por escrito a menores un permiso o 23 de noviembre para recoller a nena en Vigo ás 9 da mañán, entregala ás 9 da noite, para ir a poder ir a ver o seu hermano a Lugo, e non me dixeron nin que sí, nin que no. Ao cabo de 4 ou 5 días me chega unha carta da Xunta, permiso denegado. Non o entendo eu por qué. E aparte, fora de fecha. E pido citas presenciales e non mas queren dar. Entonces, por iso, optei por estes medios, a ver se hai alguén que me axude, alguén que me poida botar unha man nesto, porque non o entendo. Isabel, quen mellor que Luís Pena, o noso abogado de cabeceira, que ademais é veciño teu, para que nos ilustre un pouquiño acerca de como pode facer Isabel, porque o que ela di ademais é que a súa neta, si os técnicos a escoitan, diría que ela quere estar aquí. Esa yo te han dito moitas veces, yo me quero ir pa Moaña con mi abuela. E nada, non lle fan caso ningún. Ningún. Sin embargo, cunha familia de acollemento para Fornelos de Montes, aí obligan a ir. Cousa que ela non quere ir, vai contra gusto.
pero dinlle que ten que ir, ainda que sea un fin de semana o mes, pero que ten que ir. Que pode Sin facer embargo, Isabel, Luis? aquí, onde a nós, nada. Nada de nada. Pois, bueno, vamos a ver, primeiro... Entonces non entendo o porqué. A ver, o porqué, vou explicarlo sí. de unha maneira sempre como sempre, tratando que sexa comprensible. A Xunta e Menores ten unha serie de técnicos, un psicólogo, un educador, que teñen que facer uns informes. Sobre a base destes informes se permiten ou non se permiten determinadas situacións como estas. Iso non significa que sexa correcto, porque sempre se pode demostrar que existe un erro, pero para demostralo só temos dúas vías, que decíamos antes. A primeira vía é a máis simple, é a de menores. A vos seguro que o visibilizar este problema e ver claramente que Isabel é unha boa que está preocupada dos seus netos o cal é algo normal, comprensible, entendo que isto vai a supoñer un cambio, pero senón hai que intervir dentro do procedimento administrativo. E a segunda vía, Isabel, é que hai que acudir ao xulgado. Podes ir ao xulgado de Cangas, que é o competente, e solicitar o establecimento dun réximen de visitas. O xuiz vai a ter en consideración todas estas circunstancias e valorará se é aceitado ou non que as menores pernocten, ou incluso se pode dictar unha nova revisión da situación delas. Luis, é normal que no caso, ela ten 4 netos, hai dúas menores, é normal que estén en pisos diferentes, ademais, como decía, ela espallados, quero recordar que unha en Fornelos e outra en Rábade. Se non é frecuente, non é normal, ás veces o que acontece é que estamos en unha situación de saturación do servicio público e non hai outra alternativa, pero non é normal, porque unha das máximas que existen é que non se debe separar os irmáns, porque senón perden parte do vínculo que hai entre eles. Esa é unha situación que claramente debe corregirse. E aparte outra cosa, que os nenos non teñen o cariño da súa familia. Non poden recibir nada deso. Unha familia de acollemento podes cuidar e podes atender, pero o cariño que lle podo transmitir eu, o meu marido, os hermanos, non lle transmite nadie. Porque tío que reivindicas... Entonces os nenos críanse así, peor. Ti querías ter a custodia dos 4 e que viviran con vos. Perdona que non te escoitei. Digo que a vosa... o que buscades é ter a custodia dos 4 nenos e que vivan con vos. Sempre o dixen dun principio, pero no seu momento dixeronme que era un pouquiño maior para facerme cargo de 4 nenos. Non entendo eu. Un poquinho maior con 51 anos que tiña. Que haberá un criterio pero sobre... Pero o día que vou cumplir 62 anos que sigo luchando por eles, por los que quedan, por los pequenos. E sobre todo pola que está en Vigo, que non está ben aí. Hombre, eu que dicía antes, Luís, que escoitándote a ti, como te estamos vendo agora públicamente, as administracións van a actuar e van revisar, e eu creo que a administración neste país sempre busca, pon por diante o benestar dos menores, non? Entendo sempre, Luís, que é así, non? Para eles o importante son os menores, non? Sin dúbida, o que van a facer é que se... Debería ser, Roberto, debería ser. Pero neste caso, non. Porque non están unidos. Están un por un lado, outro por outro. A min é o que me chama... E para iso ellos quitan a nai. A min é o que me chama máis a atención, que estén separados, sobre todo se están separados contra a súa vontade, eso sí que me chama a atención. Ten que haber unha causa, imagino que terá que haber unha razón, pero me costa vela agora mesmo. Pero hai unha sobresaturación dentro dos servicios de acollemento públicos e, por tanto, hai veces que non queda máis alternativa porque non hai máis habitacións dentro dos centros. Hai que dar uns mínimos. Efectivamente, o que se está facendo, dentro do meu punto de vista, é contradictorio. En vez de buscar o de conseguir ese bienestar do menor, igual non se está conseguindo ese beneficio, porque realmente unha das partes importantes da infancia é que os irmáns poidan compartir unha serie de experiencias entre eles para que no futuro teñan alberguen na súa memoria. E efectivamente estou de acordo con Isabel, que é máis interesante que estén xuntos que separados. Por eso creo que o que hai que facer é, como sempre decimos, hai que arrincar o motor para que o proceso se poña en marcha. Para arrincar o motor temos non só que facer un escrito, sino se non lo denegan, podemos recurrir contra ese escrito e podemos acudir á xusticia ordinaria para pedilo. Pois eses son os consellos de Luis Pena. Isabel, seguiremos pendentes das túas reclamas e o gallá que poida xuntar os teus netos, que o que queres. Non sei se xa polo Nadal
ou en vindeiras datas. Sí, non Traballase só nas solución. navidades, quero tamén outras veces ou para sempre. Pois Isabel, moitísimas grazas, unha aperta e moitísimas Vale. grazas, Raquel. A vos, boas tardes, gracias. Unha aperta. Grazas, compañeiros. Bueno, fixo a súa reivindicación, evidentemente, Isabel, que evidentemente se ve que está apenada, claro, normal, de non poder estar cos seus netos é lóxico, non? Que ela pelexe por estar con eles. Eu creo que a administración vai na escoitar. Sí, porque aparte temos a sorte de que en este programa sempre somos un altavoz que sigues dentro da administración e seguro que vai a tomar cartas no asunto, porque é certo que a Navidad é unha época tan entrañable que necesitan apuralo e non hai tempo. Deixando claro que dicíamos ao principio, que eu entendo que cando calquera administración, neste caso a Xunta, colla a custodia dunhos menores é porque non hai máis remedio. Efectivamente. Seguiremos pendentes deste caso, pero falamos agora do roubo que sufriron na sede da Asociación de Veciños do Ventorrillo, na Coruña, que vai deixar os nenos do barrio sen ver a Papá Noel o próximo venres. Aníbal Rodríguez é o vicepresidente desta asociación veciñal. Boa tarde, Aníbal. Hola, boa tarde. Houve un roubo esta semana e creo que o interior quedou desfeito e agora digamos que non tedes tempo para preparar o local para a visita de Santa Claus, non? Sí, é verdade, tiñamos ahora previsto para este venres pois a visita de Papá Noel. Bueno, pois nesta madrugada do domingo ao luns, pois, bueno, cando nos chegámonos ao local o luns pola mañán, pois vimos que entraran bueno, ainda que houve pouco roubo en cantidade, pois nada, estamos falando de 400 euros ou así, 500. O maior destrozo foi o tema da persiana por onde entraron no local, máis o que todas as portas, non? Donde estaban pechadas con chave forzadas e quedaron inutilizadas, non? Entón, pois claro, entre poñer a denuncia, despois que veña o perito que vai chegar dentro duns intres tamén, pois non nos dá tempo de que adornar o local, bueno, pero algo amañaremos para se non é para Papá Noel, pois vai ser para Rei, seguro que sí. E hai pistas de quen pudo ser? Pois non, a verdade é que non, pois bueno, chegouse aquí o luns, cando vimos isto, pois chamamos ao Policía Nacional, e, bueno, atoparon unha serie de huellas, e, bueno, eles nos dirán, ahora está en mans deles, que se poida saber. Pero, bueno, non contamos xa nin con estes pequenos cartos, nin agora o máis importante para nós é que os desperfectos que causaron, pois, bueno, que non os amañen canto antes, e nada máis. E non vos sorprendeu que foran a buscar cartos? Porque, claro, están falando dunha asociación veciñal, non é un sitio onde exista cartos habitualmente. No, efectivamente, o que pasa que tiñamos uns pequenos cartos aquí en efectivo que era precisamente para facer un pouquiño, comprar o que é todo o que os adornos para o que era o venres, e, bueno, pois, tarde. Hai algunha diferencia? Un montón de dependencias, pois pensando que igual había aquí, bueno, pois que habitualmente non nos hai. O que pasa que, bueno, pois nese momentinho pois xuntas uns poucos para ir, digamos, a facer as compras de última hora para adornos e todo iso, e bueno, é nada máis. Pero bueno, xa che digo, o máis importante é o tema dos destrozos. Entendo que tal como preguntaxe Luís foi por se parecía que o soubesen, non? Claro, porque daba a sensación, de todas formas, estou de acordo con él, porque moitas veces en este tipo de delitos, cando alguén entra, non sabe o que vai a conseguir, pero normalmente é alguén que ten dificultades económicas. Entonces, este é un delito grave. Entrar nunha vivenda, nun local, aínda que non este habitado, é un delito grave que o legislador decidiu castigar con ata 3 anos. Dentro do que o Código Penal establece como un pequeno castelo que temos nas vivendas. Entonces, sempre que alguén entra, sabe que se está expoñendo a un castigo enorme, que pode ser importante, que é certo que ese castigo se rebaixa se se fai cargo dos danos causados, pero veremos que é o que sae na investigación para poder justificar se ao final chegamos ou non chegamos a bo porto. Non sei se hai unha diferencia a hora de estar constituída unha asociación, a hora de facer a denuncia, de ser unha persoa física normal. Hai algunha... Non, a denuncia, segundo a Lei de Axuizamento Criminal, é poñer en coñecemento dunha autoridade un feito presuntamente delictivo. Por tanto, calquera pode poñelo. Roberto Vilar, se observa un delito segundo a lei, estaría obrigado, Juan Fuentes estaría obrigado, e todos estamos obrigados independentemente de que sexamos afectados por os feitos.
Ben, pois agardemos entón o resultado da investigación. Moitísimas grazas, Aníbal, por atender a nosa chamada e o gallá teñades listo local, como ben decías, para polo menos recibir as súas majestades os Reis Magos. Pois moitas gracias e, bueno, que os nenos do Ventorrillo que non se preocupen, que este ano, pois, que sempre facemos o tema de Papá Noel, se non é Papá Noel, algunha sorpresa vai ir para eles, eso seguro que sí, que conten con ela. Claro que sí. Unha aperta moi grande, moito ánimo. Grazas a vos, boa tarde. Aí falou ben, que os nenos non se preocupen, que vai estar Papá Noel, van a estar os reis sin problema. Luís, seguimos na Coruña. A semana pasada falábamos dese problema que tiveron máis de 200 persoas con axencia de viaxes, migrantes que querían volver a casa polo Nadal. Eles compraron uns billetes, pero cando chegaron ao aeroporto, algúns deles, outros ni sequera puderon regresar, que sí que tiñan o bo de ida, denose conta que os vos non estaban abonados. Reclamaron a axencia de viaxes e agora temos novidades. Foi detido o dono da axencia de viaxes e tamén a súa parella. Sí, isto é chamativo. Significa que existe algún tipo de indicio importante, polo menos na investigación policial, para que se proceda a detención, porque o normal non é que se deteña inicialmente, sino que te convoquen o soldado a prestar declaración como investigado. Algo existe dentro da investigación. Que podería ser? Que podería ser motivo para que o detivese? A mí tamén me chamou moita atención que o detiveran tan rápido. Pois dous motivos son para min os fundamentais. Cando se trata dunha estafa e hai, unha presunta estafa, mellor dito, e hai un número tan grande de afectados, se non existe ningún indicio de que eles chegaran a contactar coa empresa mayorista, co que nos están dicindo, pode ser que iso motive os investigadores a actuar tan pronto. Por qué? Porque non temos que agardar as esperas judiciais e xa se adoptan medidas inmediatamente. E pode ser tamén por risco de fuga ou non? O risco de fuga é cando temos unha prisión provisional, pero en principio a detención é por a comisión dun delito de xeito flagrante. Claro, porque esta axencia de viaxes, o dono desta axencia de viaxes, alega que o problema é do mayorista, digamos, que lle vende os billetes. Iso, digamos, que sería sinxelo demostralo, non? Sí, hoxe en día estamos no século XXI, hai correos electrónicos, whatsapps, justificantes de ingresos nas contas e en ese caso se convertiría no típico incumplimento contractual, que iso non se castiga penalmente, o que se castiga na estafa é que existe un engano que como consecuencia dese engano alguén perde, en este caso cartos, e alguén se enriquece, en este caso, presuntamente, os donos desta axencia de viaxes. Sempre decimos presuntamente porque hai que ter un xuizo para determinar se é responsable ou non. Sí, señor. Pues moitísimas grazas, Luís. Seguiremos tamén pendentes deste caso e, sobre todo, mandarlle unha aperta para toda esa xente que, ao final, quedou sen poder ver a súa familia ou ben algúns que están ali e non poden regresar. Por certo, que Luís Pena hoxe, non sei se pode decir ou non. Dío. Podémoslo decir, Luís Pena. Hombre, Podemos consultar como abogado. Está de aniversario, non? Podémoslo decir. Sí, señor. Hoxe fai 10 anos que formamos a Sociedade Limitada. Así tamén? Tamén. Como meteu a publicidade, tío? Tamén. Non deixamos nome, Sí, señor. Non nos lo vai contar Luís Pena, nos lo vai contar Raquel Atanes. Vale, pois efectivamente, xa desvelamos o misterio. Hoxe Luís Pena será un dos componentes do dúo estelar que pelexará por gañar Operación Panxoliña. Aplauso, por favor, para este notición. Pero se queremos, logo desvelaremos con quen canta, que isto ten tela. Pero se queremos gozar de boa música, que non se preocupen, que para iso temos hoxe con nós a Cristian Pensado. Moi boa tarde, Cristian. Moi boas tardes. E parabéns porque estamos amigos co flamante gañador da canción do Nadal da Televisión de Galicia. Moitísimas gracias. Parabéns porque o listón era altísimo. Moi alto. Estiven escoitando os outros temas, os finalistas, era moi alto, moi complicado. Bueno, pois queremos escoitarte ese tema en directo, falar tamén dese novo traballo que estás a piques de presentar este mesmo mes de decembro, pero ímonos facer un pouquiño de rogar, vale? Imos uns minutiños a publicidade e a volta gozamos da mellor música de Nadal con Cristian Pensado aquí no Quen Andai. Nos minutiños estamos de volta. Chegou o Nadal. Es dos que aproveita o tempo libre para facer chapuzas, instalacións de alumeado, desatoar os canlóns, limpeza dos tellados... Pero es consciente dos seus perigos? 3 accidentes domésticos nun mes. E o último hai unhas horas. O noso experto en prevención Vicente Manso contanos lo que non debes facer cando traballas nas alturas.
O inimigo na casa, hoxe, no quen anda aí. Sobre pedras bellas de Compostela, nas rúas o eco resoa, miña vida terra estrela. Noites longas, apertas máxicas en casas de pedra e madeira, o lume arde nesta lareira, con bellas historias que sempre emocionan. Cos amigos e a familia xuntos, risas sempre, con campás e gaitas soando, noso amor nunca está distante. Camiños verdes de chuvia, camiñamos xuntos sen dudar, as luces adornan a vila, esperanza en cada lugar. Cos amigos e a familia xuntos, polo Nadal, cos corazóns radiantes. Risas sempre, con campás e gaitas soando, noso amor nunca está distante. Cos amigos e a familia xuntos, polo Nadal, cos corazóns radiantes. Galicia no alma terá, nosos lazos son, nosos lazos son luz gigante. Cristian Pensado, moi boa tarde. Moi boas tardes. Levantacho público aí, ¿eh? Señor, como bailaron, muy bien bailado. Muy bien bailado. Y bien cantado. Bien bailado. Qué guapa vas, a ver, date una vuelta así, mira qué guapa. Mira. Mira qué espectáculo, ¿eh? Qué maravilla, ¿eh? Qué guapa, guapísima. Ahí ustedes, 100 anos, está espectacular. Está espectacular. que non temos Ahora micro xa para liamos. escoitala. Teño familia en Ferrol, sí. Espera que va a falar co artista, despois vamos a salir. Sí. Va moi Ahora guapa, está. un aplauso para ela. Claro que sí. Está Cristian. Niña elegante, niña un pouco como a túa creación, Luz Xigante, que é a recente gañadora da canción do Nadal de Televisión de Galicia. Sí. Nada, non o esperaba. Non Para esperabas? nada. No, para nada. Bueno, cando te presentas un concurso, ¿no? Pero a mellor hai veces como esta, no meu caso, que te presentas para que te escoiten e que paso que teña que pasar, pero non... Tú que queres é que escoiten a tua música e que te escoiten a ti cantar, claro. Por supuesto. Pero funciona, porque fai unha das cousas máis importantes que pode facer a música, que é mover a xente, bailar, non? Sí, está gustando. Ten alegría. Entón, o feedback é bo. Ten as shows, eres ten campañas, permitiche rock and roll. Sí, porque quería salir un pouco do que é o típico, non? De unha panxoliña, así máis... Ten guitarreo, non? Ten un pouco de guitarreo, sí, non? Un pouco de caña, así para tomar uns cacharros tamén, así... E que te estamos vendo aí en Luar ou que? Ai, pois sí, en Luar... Recanto. No, eso xa foi despois. Aí fon a actuar xa como artista invitado, pero sería aí 2, 3 anos, por aí. Sí. Media vida no mundo da música e loitando. Cristian, moitísimas gracias por estar Pero aquí. que parabéns, gracias a vos. Parabéns, que... Gracias a Ganador vos. da paixoliña de Televisión de Galicia esta noche. Pues Parabéns. gracias, moitísimas gracias. Un aplauso para él. É
falando de panxoliñas, a que nos trae alegría cada vez que soa neste plató esta sintonía da sorte. Perdón, quen canta esta panxoliña? Depende, interpretada por varios artistas. Neste caso concreto te refires? Sí. Non sabería, queres que pregunte? No, porque podíamos poñer a de Cristian Pensado. Pero que agora temos Non é a o de burrito Bisbal, sabanero. Non é a de Bisbal, non é a de Bisbal. É outra Entón non digo versión, nada. pero é unha panxoliña pois moi típica Vale. en ambos lados do Atlántico. Vale, centrámonos. Temos unha pedazo de cesta de Nadal e queremos dala. Pero queremos dala se acertan vostedes o peso xusto. Tivemos unha primeira chamada, Sí. 25,500 gramos, dixo, e non ia mal encamiñada de Estuvo moi todo. preto, sí. Moi Estivo preto. pretiño, pero aquí xa saben que damos a cestiña. Pesamos medio kilo de noces antes. Polo que pesa, sí señor, non desmontedes a cesta. Mira outra esta vez. caixa de cookies, Cookies danesas, que despois valche para darlle encantanme. pienso aos becerros. Ah, ou para costureiro. Isto Isto na miña casa usaba esa lata para darlle pienso aos Para as becerros. dúas cousas, te de A razón. miña sí, sí. costureiro. Ah, bueno, tamén. Sempre se fixo. Choque de iso, estilos. sí. Era de burguesía. Bueno, non penses. As bolachiñas de manteiga. Non lle falta de nada, agora só queda que vostedes adivinen o seu peso e que vaya por Galicia adiante a repartir felicidade. Penso que xa temos unha chamada, A ver. así que moi boa tarde, a cestiña. Buenas tardes. Moi boa tarde, a cestiña. Polo que van, polo que pensan. Por lo que pensamos, entonces sí que sí, amiga, que estás dentro. Como te chamas? Herminia. Herminia, como a miña nai, mira, Pregunte de bonito onde é. nome. De onde es, Herminia? Rianchiño. De? Rianchiño. De Rianxo, que bonito, Qué bonito Rianxo. Muy Qué bonito bonito Rianxo. Moi bonito. Espectacular, Muy Rianxo. bonito. Moi bonito, Sí, Rianxo. señor, qué bonito, Herminia. Pois, antes dixemos un peso e non acertamos, a ver se agora sí que atinas. Vete Vai por aquí, con Robert, Herminia. que che vai dar unha pista. Vete por aquí conmigo, Herminia, e dime o número 1 ou o número 2. E buscamos un obxecto, un produto da bol. Un número 1. O número 1 sempre. Sempre hai que ir a polo número 1. Para que vas ir ao 2 sabendo 1, evidentemente. Vamos pesar para axudarche a dar co peso o panetone. O panetone. Panetone. Las cosas favoritas de Raquel Rico, Atanes, ¿eh? encántame o panetone, non Si sei, fuera Herminia. panetone. Se ti es máis de panetone ou de roscón de reis? Panetone. Gustache, Ahí está. amiga? Pois mira, este en concreto pesa, Roberto, Carai, casi un kilo, 860 gramos. 865 gramos. Preto dun kilo só o panetone, non en redes. No, casi O un kilo, panetone, agora bota contas, Herminia, e dime, amiga, canto pesa exactamente? As noces, o panetone. Hai un queixo. o queixo. Xamón, botellas o diferentes. queixo, xamón. Hai de todo. Mira, hai aquí unhas olivas, que isto pesa, Sí? Ah, as olivas, si se che dan con unha na cabeza, pesa, pero mira. Sí, que é certo. Herminia, preciso unha Oye, resposta oye. definitiva. 24.500. 24.500, pois imos A ver. comprobar. A ver, pasadesme por aí a tarxetiña. Ímolo ver, porque aquí Antes imos... canto dixeran? Antes dixo 25.500. 25.500. Baixoulle un kilo. Baixoulle un Baixo un quiliño. kilo, 24,500, dixo. 24,500. ¡Ay! ¡Non, Herminia! Pero está moi preto! Nada. Que ben tirado, amiga, que ben tirado. Pois non puido ser, insiste, chama outro día porque tes puntería e seguro que vai a cesta para Rianxo. Un apertad. Bico grande. Chao, gracias. Que pretiño, que pretiño. Está moi Y preto tamén, Y atenta aquí, imos pretiño donde vives, en Rianxo, porque volvemos con Alba Lea, que continúa con estas veciñas de Bealo, en Boiro, que teñen como propósito de ano novo restaurar o retablo da Virxe do Carme da Igrexa. Alba, seguides aí? Sí, compañeros, seguimos na igrexa de San Pedro de Bealo con esta xente maravillosa que pois se iniciou con este propósito de restaurar o retablo da Virxe do Carme, que aquí a temos as nosas costas. Así, aparentemente, non dá unha imaxe moi mala, pero é verdade que o paso do tempo foi na desgastando e agora xa precisa pois unha limpieza, unha desinfección, de feito chegou a ter térmites, entón o seu valor é tan grande e tan importante para aquí, para esta parroquia, que queren coidala. E por iso, estas mulleres das que vos falábamos, estas guardiáns que están con nós hoxe, moi boas tardes, Pilar, dixeno ben, verdad? Porque aquí hai tanto nome, Chelo, Pilar, está tamén con nós Guillermina, Choncha, o San Cristán, o cura e unha agregada, verdad que sí? Rosa, exactamente. Contanos, Pilar, Chelo, ahora sí. Que actividades estades facendo? Bueno, pois estamos vendendo a cesta de Navidad. Este ano xa entregamos, xa se sorteou. Temos agora para carnavales, tamén vamos facer algo.
Xa levamos dúas cestas de unha cesta de Navidad tamén do ano pasado, levamos Xestes chocolatadas, facedes actividades. Bueno, sí. Vendemos pulseras de San Ramón, vendemos tazas, cando é polo San Ramón, pois vendemos as tazas todas que pedíramos. Escapularios, que foi co primeiro que empezamos, co escapulario da Virgen do Carmen. Non se vos escapa nada aquí polo que vexo. Iso sí, voume con Guillermina máis con Choncha tamén. Eso son moitas horas aquí de traballo, Moitas. Moitas horas que pasades aquí, porque aparte de coidar a igrexa por dentro, tamén o facedes por fora, porque aquí hai que segar a erva, hai que podar as árbores, a ornamentación das flores, sí ou non? Sí, e poñer as flores na iglesia cando nos toca. E non vos cansa un pouquiño todo este traballo? Non. Facedelo de boa gana. Facémolo con gusto, Xa estades apodadas como as guardiáns da igrexa de San Pedro de Bealo. Sí. É con honra, claro. É con honra. Voume tamén co San Cristán e máis co párroco daqui de San Pedro. É unha delicia, un orgullo ter esta xente por aquí. É unha maravilla ter así xente que axude, xente comprometida, unha maravilla. E despois que están, pois eso, intentando recaudar o necesario pois para, sabes, que os retablos ou restaurámolo ou ao final quedamos sin eles. Importante para vos e un presuposto falábamos de uns 14.000 euros, máis ou menos, que ides precisar. 13.975 euros. Aí está, para ser exacto, para poñer aí o puntillo. E claro, a mí pense má cabeza unha pregunta. Canto levades recaudado? Fai falta axuda? Sí, moita. Teñen previsto comezar as obras do cara o vindeiro ano 2025, unha vez que teñan un visto bo de patrimonio, así que, bueno, temos que dar tempiño. Pero eu voulle lanzar unha proposta aos nosos compañeros de plató, Juan, Roberto, Padre Patiño. Non podedes dar aquí tamén un que lle pedimos? Un granciño de area. Sí. Un granciño de area, unha axudiña, non? Unha axudiña. Non nos queren dicir que veña todo é bo. Efectivamente, non nos queren dicir canto levan recaudado, din que ainda lles falta un pouquiño, hai uns cantos pasos máis que dar. Un montón. Bueno, 13.000, 13.000... A ver, 13.975 euros. É verdade que fan falta días e meses para conseguilos, pero esta xente está traballando arreo, bota aquí horas, compañeiros, todo para restaurar ese retablo que estades vendo da Virxe do Carme aquí en San Pedro de Bealo. Así que nada, se queredes axudar, xa sabedes, aí queda esa proposta. Vamos a darlle moito ánimo, porque dicía Padre Patiño, é como hai nas parroquias sempre hai xente que está disposta a traballar, esforzarse e facer. É que non solamente unha parroquia, que tes 40 parroquias. Fíjate, eu teño seis iglesias grandes. O outro día, unhas lousas que estaban movidas, pero teñen que subir, teñen que colocar... Na igrexa? Nas iglesias, sí. Outro día porque había que arreglar un cristal. Continuamente estás... Pero tú non tes un axudante ou algo? En cada parroquia non tes unha persoa así que está encargada de... Alguén que te avisa, que te axuda... O sacristán en cada parroquia ou non? Non, desbaratellado. No. O sacristán pode ser home ou muller, perdón? Sí. Pero debías ter en cada parroquia unha persoa como un secretario que che vai... Había antes sí que tíamos en todas as parroquias e tíamos xente que... Pero hoxe cada vez a xente vai máis embellecida, non hai. Teño suerte que teño, xa che dixen, teño ali un constructor que además que chamas, e os chavales que traballan, oye, hai estos chavales, van rapidamente, te mandan as fotos, aquí ten, mire, ya os arreglamos, mire, aquí facemos isto. Mire, señor cura, eu ainda que lle quede un pouco peor, quería que non lle pagaran en negro porque me teñen que pagar a min a pensión, e claro, se non se recauda, comprende, ainda que non teñan tantos recursos que coticen e non lle paguen a ese constructor... Trincacha extraordinaria, ahora hai pouco, Claro, por eso... Ai, puñaxite casi nos 5.000, Aí andamos, Cuidado, tampouco levantes... Bueno, dixeche casi, eu me deixo ir co casi, pero bueno, tampouco... Estás na máxima, No, sí. Traballache como un cabrón. Efectivamente, non, como dite que traballei. Traballei, sí. Non como outros que, bueno, en fin. Tócanos traballar agora a nos e a Fina. Está preparada Fina, Raquel? Pois xa temos para aquí, Juan, a nosa lareteira do día que ven con gana de laretar, seguro que ten moito que dicir. Hola, Fina. Hola. Ti aquí, como te dixen, ti atenta a todo o que falan por aí abaixo, e se queres intervir, avisas e pedimos paso, vale? Así que tira aí o primeiro tema, que aquí estamos atentas. Pois veña, imos. Porque todos pasamos algunha vez pola situación de ir pola rúa, ter gana de ir ao baño e non saber moi ben que facer.
non sei se tedes algunha anécdota ao respecto, entendestes, non? Moitísimas en eso. Sí? É unha delas a peor de todas. Por que? En Lisboa. Que che pasou? Foise todo. Menores e maiores todos. Maiores e menores todos. Pero si coa sotana non se che nota nada, home. Ya, vas coa pero... sotana e se tapa todo. Bueno, a ver, pode pasar a calquera, Pode pasar a calquera e moitas veces reclamamos que teñamos máis servizos de baños públicos nas rúas. Non hai. Porque non hai, sí que é certo. E moitas veces os que hai pois non están en bo estado. Pois ben, hai unha influinte chamada Ali Blackbed que se define como catadora de baños de confianza e que ten millóns de reproduccións cos seus vídeos en Instagram. Ela o que fai é empregar baños públicos e de pago e fai, digamos, que as súas recensións. É dicir, non hai influinte que vai a empregar os baños e dá a súa opinión. Que vos parece isto? Mira, se están ben ou non? Se están ben cuidados, se están... se merece a pena ou non. O mundo acabase, o mundo acabase. Pero hoxe acaba. Claro, que tamén é unha pena que non podas ter un baño... Hoxe estamos máis perto de que se acabe o mundo. Que non podas ter un baño público en condicións, porque ya os teñen que cerrar todos, porque cando non están pintados, están estropeados, cando non están rotos... Pero que che importa que estén pintados, se non te impide... Tens que pedir as chaves, a ver que... Antes, polo menos, había os quiosquinos eses que había na cidade, e sempre había un baño al lado, e a quiosquera... Pero aquí estou de acordo con Roberto Hilar, porque ás veces... cuidamos. Efectivamente, ímos a baños alleos e se foran os nosos non facíamos as cousas ou deixábamos as cousas E aí como non máis, vamos a mollar a un baño, incluso dun bar ou mellor, e vemos que está mal e a veces nin avisamos. Nin avisamos, a veces sin papel, marchamos e listo. Hai que avisar, hai que... E ti sabes ahora que os bares xa teñen posto tamén. Aquí non se admite, tens que beber algo, senón tampouco te deixan. Porque estamos educados aquí na malicia, na malicia. A afluencia de xente que ven de fora, culpa da religión, todo. O turismo está marcando novas... Espérate, que ti apelas ao turista. No, o que quero decir de que nos povos onde hai moita xente de aluvión que chega, os donos dos bares empezan a tomar certas medidas ao baño sin consumir. Os hai que, además, debe de costar moi pouco, que co tique de cando consumes, ali ten o número e tens que marcar a clave para ir ao baño. Senón, os clientes van, pero os demais de fora non. Hai moitas cidades que teñen acceso libre a todas aquelas persoas de certa idade, que teñen... que teñen que ir ainda que non queiran. Que tamén entran... Colitos ulcerosa, por exemplo. Pasa que o deixan desastroso e manchan... Se cada un que usa o baño fai as cousas ben, non habería por que andar limpando seguido, non? Pero quen vai ao baño coa fregona e co caldeiro? Como si temos que ir ao baño por aquí teño a Fina, que a voz da experiencia, porque estábame contando que ti tiveche en propiedade un bar e ali vitse de todo, nese baño, cando entraba xente, non? Evidentemente. A xente pouco coidadosa. E hai xente que ao mellor entra e nin siquiera é capaz de pedirche, por favor, se pode ir ao baño, que non molesta. Pero a xente pasa e entran, van e despois quedan como quedan, claro. E como quedaba ese baño? Bueno, ás veces ben, pero outras veces, madre mía, pasabas ao mellor horas recollendo, limpando... Que me comentaba Fina que pensa que isto é máis típico daqui, de España, porque me dicías isto, pensas que por aí son máis curiosiños? A ver, eu, porque escoitas a xente que emigrou e ves, ao mellor na tele, sitios que a xente é moito máis cuidadosa, porque se rompemos as cousas e as estropeamos, por exemplo, debería haber baños públicos, pero se nos cuidamos... No, aquí non pode haber público, non pode haber. Certo, é certo, que se estropea todo. Estaba pensando agora, hai unha medida que pasa en moitos aeroportos e en outros lugares, non sei se en estacións de servizo, que che dan para que fanche unha enquisa no baño para valorar a limpeza do baño. Para que darlle un botón, non? Sí, pero creo que faiche pensar, e dis, igual non o deixei eu limpo como tiña que deixar. Sí, está ben. Que igual vai por aí, A mí me encanta, é dicir, no Paseo Marítimo de Coruña hai 2 ou 3 deses que colocan tipo obra, pero hai un precioso que a mí me encanta, cerca mismo donde está o que sube para o monte de San Pedro, ao lado do Milén. Entras, das o botón, benvido, usted ten a cousa ali, depois faz as túas necesidades. Como a cousa ali? Falache o baño falache. Sí, teñen ten a agua, ten isto, ten outro, colle usted aquí. Ten agua na cisterna. Unha vez que usted acabe, limpia o baño, limpia eles automáticamente o baño, é moi ben cuidado, moi ben cuidado. E gratis.
Ali onde lle gusta ir ao Padre Patiño un dato máis que temos. Ben, non sei se alguén no plató ou na casa se apuntou a Bacanal, que se vai celebrar o sábado na Coruña. Serán 14 horas de actividade para os asistentes que terán que pagar 270 euros en pregar sempre máscara nas zonas comuns. Eu dixen Bacanal, pero creo que co titular se explica un pouco. Estades anotados? Ti crees que o crego se anotou? Si ten que pagar 200 euros, o crego se nota. Espera, déxame, vamos a asimilar esto. Vamos a tranquilizarnos todos e vamos a reflexionarlo tranquilamente. Pero é polas calles. Este sábado na Coruña, a pregunta ao Padre Patiño dixo, pero é polas calles. É polas calles, é que todo maior. Eso chámase Carnaval de Río. O sea, este sábado na Coruña hai unha bacanal. Unha bacanal de xente contra xente. Sí. Vale, aí venga. Non hai árbitro, entendemos. Iso sí, para zonas comuns, compren pregar máscara. A min gustaríame preguntarlle a Fina se ela se anotou ou non, porque cando dixeron o da Bacanal botache unha risotada, Fina. A ver. Non, non me anotei. Non, Creo pero que xa pasou diso. Sabías que ian celebrar? Non, tampouco. E que che parece? Pois mira, cada un é dueño do seu corpo, fai o que quere. Máscara e tal, isto ten o seu encanto, o seu glamour, non? Exactamente, pois sí. Se te pillara máis nova... Non sei a cantidad de glamour que pode. Non sei. Respeto que vai, que o faga. Eu podía ir de crego, vestido de crego, con unha mascarilla, e mellor dira, mira, a ver, casan e nadie despois, sabía que era un crego. Ese día non, cando se sepa de quen é o chaval, e cando se cati, tes que a ver, é xente que se xunta para disfrutar e xa está. Nada que obxetar. Eu vexo ben que se xunta para pasar ben. Ti te pos cun carrito fora de medidas anticonceptivas a porta, que a mellor non está previsto, e te fas de ouro. Supoño que... A mí me parece fabuloso sempre que haya respeto, que se leve ben, que non haya destrozos. Eso non é bacanal, hombre, pero ti que queres... Non sabemos como será. Ti queres a misa do galo, non queres unha bacanal, hombre. Cago, este confunde a misa do galo con bacanal. Respeto, non? Esa, unha bacanal con respeto, rezando ali, non? En Venecia o fan, e máis non pasa nada, non? Como? En Venecia pasa... E logo que digan quen é o pai despois, non? É todo. Pero, por favor. Se alguén se apunta, por favor, que a volta nos conte todo o que aconteceu nesta bacanal. 270 euros son 3 días de balneario en Galicia, chaval. Ti prefires ir ao balneario? Ostra! Máis tranquilo, non? Bueno, a ver, tranquilo depende. Nos balnearios tamén deixan facer de todo. Hai lío no balneario, sí. No chorrito, cando vas ao chorrito. Bueno, a ver, o do chorrito, explíqueme o do chorrito, que non o pillei. Hai chorros, non? Nos balnearios hai non son chorritos, coño, te cae un aluvión ali. E aí hai lío. Depende de con quen vayas, eso... Pois non de veras, Tellado, que son zonas comuns. Non de veras. Non de veras, sí, Si te apuntas, contádenoslo despois. Pero perdóademe que queremos darlle a noraboa a nosa compañeira Lucía Veiga, candidata, ollo, o Premio Goya a mellor actriz revelación pola súa interpretación en Soy Nevenka. Moitos parabéns, Lucía. Moitas gracias. Compañeira! Que pasa? Que pasa? ¡Bravo! ¿Quién contaba, Dios mío? Dios mío. Bueno, madre mía. Pero esto que é, Lucía, nominada a un Goya. Nominada a un Goya, eu que xa estaba rematando o ano así como costa abaixo, sabes, así como xa triste polo Nadal, Dios mío, que son datas de poñer. E ahora, claro, ahora que me quita a min de estar de bacanal hasta o ano que ven. Sí. Qué barbaridade, como te enterache ti? Pois iba no coche, saindo dun... Hoxe pola mañá, saindo do dermatólogo que tiña unha revisión, que hai que facer estas cousas, e chamaronme pois as miñas repres, me empezaron a berrar, eu non entendía nada, digo, pero que me berrades? Porque estás nominada! Que barbaridade. Levo chorando, estou seca, levo chorando desde as 12 da mañá. Normal. Vas chorar hasta abril. Que é unha barbaridade, unha barbaridade. Nominada a actriz revelación. Actriz revelación, sí, porque como, pois, ao final, non sei exactamente como son os requisitos, pero entendo que porque non fixen películas, non teño todavía experiencia para estar en reparto, pois meterme a revelación. Fabuloso. Con pedazo de compañeiras, madre mía, hai uns proxectos tremendos e eu, pois imagínate. Home, como compañeiras e Luis Tosar, que tamén está nominado, non? O mellor actor. E Luis Tosar, pero ti sabes o que é ver a miña foto ao lado de Luis na prensa? Que maravilla, que maravilla.
Ao lado de Luis Tosara. Non con Morris, non, con Luis Tosara. Que maravilla, que maravilla. Bueno, que falache ca familia xa, cos amigos. Pois mira, falcí casi do primeiro, mandeille a miña nai que estaba na peluquería, mandeille a miña nai un mensaje cando viu, pois claro, a berrar tamén, un medo que lle suba a tensión, porque claro, esas cosas hai que ter cuidado. Sí. Bueno, sí, mandeille a todo o mundo e a verdad que tanta alegría dá que che nominen como cariño que che dá a xente, a familia por suposto, pero despois tantos compañeiros e amigos que, bueno, é como se me tocara o domingo o gordo, igual. Enténdote, porque casi é o de menos que cho den, ou non, porque de alguma maneira é como que de unha forma definitiva pertences a ese mundo, non? Do cine deste país, non? Sí, de repente como se che dixeran, veña, hoxe podes entrar. Eres das nosas, non? É unha cousa así. Eres das nosas, puxeron o cuño. Sí. Que maravilla. Pero bueno, de todas maneiras, a xente... Os premios son o que son e hai tantos compañeiros que ao mellor non acceden nunca a un premio e o seu traballo é tan válido ou máis. Pero por iso valoro tanto o cariño que me están dando de volta. Bueno, este é o cariño que che dan os académicos, pero eu creo que o cariño do público hai moito tempo que o tes, porque tú consigues, cas túas interpretacións, consigues o cariño da xente, que eso eu creo que é o mellor que lle pode pasar a unha actriz, conseguir o cariño da xente interpretando personaxes. Con final é o que buscas tamén. Con final é o que buscas, chegar á xente, non? E ao final é o que buscas, claro, é comunicar algo, que a xente sinta cousas cando te ve, que se meta na historia, e que deixe de verte a ti tamén, e que consigas facer chegar á historia. Neste caso, ademais, a de Nevenka, que é moi importante para nós, polo necesaria que é nestes momentos de que a xente non mire para outro lado e loitar sempre forte contra o acoso e contra a injusticia. Que precisamente foi o que non fixo a personaxe que interpretas, non? Porque ti interpretas a Charo, esa concelleira que sí que axuda a Nevenka, non? Cando moita xente miraba para outro lado, precisamente. Sí, máis co mérito, nese caso, de que era rival política, non eran amigas, eran simplemente compañeiras de corporación. E xa era un personaxe moi bonito e moi agradecido, porque era o que amosaba máis empatía e que fixo algo puxo o seu gran area para convencer ou para que Nevenka denunciase, pois todavía máis honra poder interpretar a unha muller así. Candidata aos Goya, Lucía, créelo ou ainda non o crees? Non o creo, non o creo. Bueno, supoño que ao longo do día, é que claro, bota fume o teléfono. E isto que penso que a noite, cando chegue, teño unha actuación despois, cando chegue a cama e me meta con gatos, me parece que aí vou botar a última chorada do día. Pero gracias por atendernos, Lucía, porque tú ben sabes que os espectadores que nos están vendo, as espectadoras, consideran a Televisión de Galicia como algo delas e evidentemente te consideran a ti da Televisión de Galicia tamén. Entón é como, sabes, como que é un premio tamén, unha nominación que é como un pouco tamén de toda a xente que nos está vendo. Por suposto que é, e eu estou moi agradecida porque ao final, sin eles e sin elas, o noso traballo non ten sentido nin vale de nada. Así que si estamos aquí, calquera de nós, é porque nos ven, é porque nos apoian, é porque nos queren. Claro que sí. E porque de momento menos mal que ya temos esta ventana maravillosa da Televisión de Galicia para chegar a toda esa xente. E parabéns, parabéns, que o mereces moito ademais. Un aplauso grande, por cierto. Un bico grande, compañeira, parabéns. Chicos. Chao, Lucía. Tremendo, Tremendo, esta emoción. E nós nada, nós aquí. A ver... Nos estamos facendo que podemos. Teño un tema que igual nos pode ilustrar un pouco o Padre Patiño. Creo que é unha grande oportunidade que temos todos tamén, porque xa é posible gozar do coro do Mestre Mateo da Catedral de Santiago en todo o seu esplendor, e todo isto grazas a unha reconstrucción virtual que combina tecnoloxía punta con investigación histórico-artística, e din que o resultado é abraiante, porque esta reconstrucción data sobre o 1200, non? Ano 1200, non, Patiño? Da Sirvela. Sí, esperemos que sí. Esperemos que sí, que además, non eu, sino levar tamén a xente que nos deixen entrar para os alumnos que podan velo. Ves, aquí é onde comprendemos as maravillas e o poder que pode ter a inteligencia artificial.
e non as outras tonterías que están creando e que ponen... Porque aí vemos como pudo, bueno, é unha aproximación, entendo, do que como pudo ser o coro do mestre Mateo. Tivo que ser espectacular no seu momento. Espectacular. Unha obra magnífica, unha obra de ingeniero... Antes a igrexa non andaba con decimais, se iba a tope todo. Como se fai para ver eso? Como é? IA, inteligencia artificial. Pero hai que... Nos van a reproducir en algún sitio e como se materializa. Moi boa pregunta, Tellado. Poñemos tos deberes e de contado non lo contas ti. Non fagas preguntas que non podemos contestar. Isto é unha reconstrucción virtual e pois vela. Pero fixo moi boa pregunta. Non ensayamos, iso temos que ensayar. De contado decimos. Isto non o preguntes, isto sí. Non facemos como os políticos, contestamos outra cousa e listo. O que deberas ensayar sería a canción, porque non sei se te apuntan a Operación Panxoliña. Ti sabías algo disto? Unha condición ten isto, A ver. Teño que escoller eu a peza, Así? Sí, porque outro día escoitei aquí, bueno, en fin. Por favor. Decía literalmente a canción que o neno comía os corazóns dos pecadores. Ti te imaginas a un neno? No, pero... No, eu quero escoller unha, si pode... Porque se tengo que cantar eu, escollerei a peza. Pero será co teu compañeiro Luis Pena, que se atopa con Raquel Atanes. Falarei con Luis Pena. Claro, hai que debatilo, hai que usalo co abogado. O portal de Belén. Non hai moito que debatir, isto está falado. Se chama Belén. Isto xa é un feito, Alfonso. Déixate levar. Teño que... Tes aquí unha parella espectacular, esta dupla estelar, Luís. Coros, eu só fago os coros. Xa empezamos. Deixolle o rapa... Pois levades unha panxoliña chulísima, campá sobre campá, e que se guíen por min que a volta vemos actuación estelar de Luis Pena e Tellado, porque veñen pegando forte para a Operación Panxoliña. O lixostón que estaba alto, pero a partir de agora... Veremos. E falamos tamén de esas caídas de tellados que son pois o accidente doméstico máis común, todas as técnicas e todos os consellos específicos para minimizar os riscos na medida do posible. Vicente, estamos preparados nos minutiños no que andai, non marcha. Moi afectados, moito afectounos muchísimo, moito. Era un veciño moi bo. Sí, alcalde de pueblo, non? Bueno, xa digo, para mí é unha grandísima persona. Afectados, non? Foi alcalde moitos anos na mesa de veciño. Golpe moi duro, moi duro. Fundiu unha obrelita, non sei que. Teremos que subir un tellado, non sei que. Que se vai facer? Pois claro, queremos tamén subir ao mellor ao tellado pensando que tal, e non ves. Eso foi unha mala suerte, a familia queda mal. Unha pena porque además era un home que o ser alcalde de aquí tenía moita relación ca xente. Campa sobre campa, e sobre campa unha acesa pola ventá. Verás o neno no berce, Belén, campas de Belén, que os anxiños tocan, que novas traedes. Recollido teu rabaño, a donde vas, pastorciño, vou levar ao portal requeixo, manteica e viño. Belén, campas de Belén, que os anxiños tocan, que nova traedes. Campa sobre campa. Alguén ten que poñer fin a este drama. A este drama, mira este. A ver, sodes maravillosos, pero non... Que digo ao público, non nos chamaron polo canto. Vamos a ver, letrado, non vai haber detidos. Non, hoxe non. Non, pero temos que facer unha demanda contra os que nos meteron aquí en este fregado. Tamén. Vai preparando demanda, compañero. Forte aplauso para Alfonso Tellado e para Luis Pena, que sempre se apuntan a todo. Para falar de cousas serias, outras non tan serias, e para cantar panxoliñas, os grandes, sí, señor. Boas festas, Boas festas. Venga, fuera, magnates. Luis non quere saber nada do test. Seguimos con panxoliñas, está agarrando por nós Raquel Atanes. Vinde para aquí este
éxito asegurado, porque cada vez que soa unha nova oportunidade para repartir por Galicia adiante a mellor cesta de Nadal de toda a comunidade. Como lle fixemos isto a Luis Pena, pobre? Encántame que se apunte. Mira, está o público recibíndoos con ovacións. O meu xamón erecto, non poñas o xamón tirado, que se vexa aí. Todo colo cariño. Claro. Terceira e última oportunidade do día de levar a cestiña, iso sí, polo que pesa, e penso que xa temos chamada. Moi boa tarde. A cestiña? Polo que pesa. Polo que pesa. Como te chamas, amigo? Chámame Jesús. Jesús de onde? De Rois. ¡Qué bonito Rois! ¡Qué bonito Rois ou non? Rois é Sí, todo señor. que é a zona... Qué bonito Rois, claro Rois que é sí, Galicia, precioso. Galicia inteira é bonita. Jesús, non sei se tomache nota do que xa se viu dicindo esta tarde. Aínda estás a tempo de botarlle unha última pensada porque Robert vai che axudar cunha pista ven comigo. extra. Atento. Vente por aquí porque nos queda aquí a boliña no árbore, o número 2, e haberá outro produto desta cesta maravillosa que imos pexar. ¡Cuidado! Que pasou? Y le toca el jamón, Toma, el jamón. Pedazo de pista. Xa estabas ti traballando nel, Fai os honores. Calcúlalle. Moi ben, moi ben. Calcúlalle. Uf, que isto que serán? 6 kilos? 5 600, 5 kilos, digo eu. Ti 5 ou 5 Ti que dis? 600? Eu digo tamén 5 e medio. Eu digo 4. El di 4. Pero ahora te lo que poñer en apaisado. Non que estará, claro, mellor para que este Que listo sodes, apoiado. 6 kilos. Case 6 kilos, 5,885. Así que, amigo, fai contas e preciso resposta definitiva. Canto pensas que pesa exactamente a cesta de Nadal do Quen anda aí, Jesús? Pois eu penso que estou moi indeciso. Nós tamén. Normal. A ver, se estiveche vendo o programa Claro. antes, demos bastante pistas, eh? Sí, 25.500, 24.500, andaba por aí, por aí. Moi preto, moi preto. Pois eu vou dicir 24.850. 24,850. Xa dixemos que os dous últimos normalmente son ceros, non? Sí. Pero bueno. Serían os tres primeiros os que contan, pero está ben visto. 24,850. Sí. Veña, pois imos comprobar. Cruza dedos, amigo. A ver. Ai, Robert. ¡Non! Pero cada vez estamos máis preto. Jesús, que bollo tes, amigo. Non é ese o peso Faltoulle exacto. unha barra de turrón, como aquel digo. Pero volve a intentalo porque tes pillado a mecánica, vale? Gracias por chamar. Unha aperta, Jesús. Ai, Está pretiño, Sigan atentos que eu creo que mañá xa damos a cestiña. Imos para a mezquita para comprobar se a protagonista do sorteo Caca da Vaca, onde a bosta decide o premiado, xa decidiu que leva os cartos. Antonio Mosquera. Compañeiros, día de moito frío, chuvia e emoción no Concello Ourensán da Mezquita porque hoxe é o sorteo da Caca da Vaca. Contra as 11:30 da mañá, un pouco pasada esa hora, Ramón trouxo aquí as vacas, que como se chaman as vacas? Hola, bo día. As Que tal? vacas chámanse Pepa, esta paradela ya, pequeniña Isabeliña. Houbo un problema xusto antes de vir aquí, porque creo que unha das vacas que fixo. Cagar. Cagou antes de vir aquí. Iso non é bo sinal, non, Ramón? Claro, esa xa queda evacuada por un par de horas, polo menos. A cousa non pintaba ben, compañeiros, botamos aquí un pedazo e non daban feito nada. Non daban feito nada, así que Ramón tivo a boa idea de traer unha destas vacas, concretamente esta branquiña. Como se chamaba esta branquiña? Pepa. Pepa, esta branquiña Pepa trouxo a ela soa a este outro rectángulo, compañeiros, porque ese é o rectángulo dos números, pero este é o rectángulo das letras, e hai que combinar as dúas, e prácticamente no momento de colocar aquí a Pepa, bosteira no momento. Na letra B eran as 12:17 minutos. Xa tiñamos letra, agora faltaba o número. E por iso Ramón trouxo a vaca de volta cando as outras dúas, pero houbo que esperar ata as 12:59 para que a pequeniña, como se chamaba a pequeniña? Isabeliña fixo isto, compañeiros. Mentres paseaba, empezou a cagar aquí no 35, outro pouco aquí no 35 e rematou no 94. Pero xa sabedes que aquí é o peso. Canto máis teña é o número que gaña. Así que o número B35 foi o agraciado.
Son, en total, 5 boletos do B35 que cada un vai gañar un bono de 200 euros para gastar no comercio local e unha das persoas que gañaron foron estes veciños. Que tal, como estamos? Moi ben. Pero que alegría, non? Pero que alegría, por si é verdade que non esperaba. Houve que esperar moito, eh? Si, houve que esperar, pero olles, o bo hai que esperarse. O bo sempre se fai. Sempre se fai esperar. Non contabades ou que? Que va, que aparecemos aquí de golpe. Cando cagou no 35, unha alegría inmensa, eh? Vamos, como ten que ser. Hai que xogar a lotería, eh? Porque esta xente lles pode tocar. Hai que conseguirlo. 35B, compañeiros. Que alegría, dádeme un bico. Sorte a todos despois na lotería de Nadal. Gracias. Bueno, deixe un bico tamén. Compañeiros, isto foi todo o que pasou aquí na Mezquita. Grazas, vacas, fixastes un bo traballo. Grazas a ti, Antonio. Pois, ben, sorteo particular na Mezquita, pero nos continuamos con Vicente Manso, que é experto en previr riscos laborais, con quen imos aprender a previr caídas do tellado. Recordamos, esta mesma semana lamentamos o falecemento do exalcalde do Concello de Muiños por caer dentro dun tellado, pero mesmo a principios de novembro, hai un mes, outro home caeu tamén traballando en riba dun tellado no Concello de Esgos, e o certo é que vemos moitos accidentes deste tipo, ti dis, os máis comuns, non? As caídas de altura. Sí, é un accidente bastante frecuente, porque non se toman as medidas de seguridade, e además hai que ter en conta que calquer caída en altura é de consecuencias moi graves ou mortais. E eu vexo tamén, coinciden as noticias, que eran xente que tiñan unha idade. Sí, é un factor a ter en conta. A medida que temos máis edade, pois xa non somos conscientes que perdes agilidade tamén. Perdes agilidade, non tes esa consciencia do peligro, digamos que te relaxas un pouco, e bueno, sí, a partir dunha idade non se debe subir a... Pero importante creo que é recalcar que a clave está na seguridade, no sistema de seguridade que levas, porque todo o mundo pensa que controla, todo o mundo pensa que sabe, que non vai pasar nada, que subiu 20 veces, non pasou nunca nada, sabes? Como di a xente, eu subí 20 veces e nunca pasou nada. Sí, pero se levas unha medida de seguridade que te protexe contra ese día, que pase, non? É a maneira de salvar a vida. Bueno, hai unha frase que define moi ben este mundo, que dice que se subir seguro, seguro que baixas. Moi ben, está ben feito. Está moi ben esa frase. Está ben feito. E as medidas de seguridade, cales son as claves? Este é un mundo inmenso. Vale, as medidas de seguridade empezarían polos pés, vale? Levar unhas boas botas antiesbarantes, e cando a xente... Non subir en zapatilla nin en chanclas, evidentemente, sí. Hai un dato no tema das botas de seguridade, que é o marcado SRC, que podemos ver aquí. Ese é un marcado antiesbarante. Cando compremos unhas botas, miremos que teñen ese marcado SRC. Cando andes por un tellado, eso é moi importante. Moi importante. Despois, evidentemente, a partir de 2 metros xa temos que ter un sistema de retención, un sistema anticaídas, pois composto por un arnés, os seus mosquetóns, as súas cordas que podemos ir vendo. A partir de 2 metros? A partir de 2 metros é obligatorio. En España é obligatorio ter un sistema anticaídas. Ora mira a cantidade de persoas que se suben a unha escaleira, que se suben ao tellado. Nos andamios tamén a 3 ou 4 metros sin arnés. Exacto, sí. E hai que ter en conta unha cousa, e é que a gravedade das consecuencias da caída non van en función da altura. Vale, é dicir, tú podes te matar de 2 metros, ou podes caer de 6 e ao mellor librar, porque depende do corpo si se reubica, tú caes de 2 metros hacia atrás, o corpo non lle dá tempo a ubicarse e caes ca cabeza, por o cual un casco para traballos en altura é fundamental. Calzado e casco básico. Calzado e casco é básico. E despois dicía non empregar escadas de máis de 5 metros de altura. Sí, bueno, as escadas eu as teño arrestadas, sabedes moi ben o programa que fixemos aquí das escadas. A escada é o equipo de traballo que máis accidentes produce no mundo rural, é no mundo profesional. Entón, se utilizas unha escada tamén a partir de 2 metros, temos que utilizar un sistema anticaídas. O que pasa é que, eu pregunto, onte precisamente estaba dando unha volta e vin un veciño que estaba poñendo as luces de Nadal en riba do tellado, que fai moita xente nestas datas. Entendo que ese veciño, para estar máis protegido, vale, vai facer caso a Vicente. Vai comprar un sistema anticaídas, un arnés, unha corda, tal. Teremos que, si imos traballar no tellado, tamén poñer unha fixación ou algo para amarrarnos, non? Cando nos anclamos a unha corda, evidentemente a corda ten que estar anclada a un elemento. Tes a chimenea no tellado, non? No caso dunha casa é moi fácil tirar unha ondiña, como pode ser esta, vale? Como pode ser esta, que dé a volta a casa ao outro lado e facer o atado por outro lado a un árbol, ou a unha columna ou outro lado. Entón, cando tú recuperas a corda, tú xa tes un sistema de sujeción en altura, vale? Claro, estamos falando de cordas. Claro, cordas de verdade. Pero cordas
cantos nudos sabemos facer nunha corda en plan seguridade? É o de atar os zapatos. Atar os zapatos, claro, ese é o problema. O tema dos traballos en altura ten moito de formación tamén, é dicir, temos que saber facer nudos, temos que saber utilizar mosquetós... Ti que nudos faz para engancharte aquí, por exemplo? Aquí xa non me podo enganchar, porque isto é unha anilla de anticaídas. Engancharíame aquí. Isto é unha anilla de traballo. A cintura. Isto é unha anilla de traballo. E está entonces para? E isto é un anticaídas. Vale, aquí é onde ataríamos o sistema anticaídas. Normalmente sempre se traballa con doble corda. Traballase cunha corda de traballo, vale? E traballase cunha corda anticaídas, que é unha corda como se fose o airbag dun coche. Pero temos aí e non lle facemos... Pero que nudo lle farías, entón? Un 8 doble. A ver. Vale. O 8 doble sería este. Este sería un 8 doble. Vale, aí está. Este é un nudo típico de traballos en altura. Claro, pero o 8 doble temos que conectalo aí. Con que o conectamos? Cos chamados conectores, vale? Que vulgarmente son os chamados mosquetós, vale? Un mosquetó. Estos os mosquetós tamén se variaron moito ao longo da época, vale? O sea, non se pode amarrar a corda directamente aí? Si a podemos, facendo un nudo cosido. Pero con este nudo non? Sí, con este nudo tamén, pero teríamos que facer un nudo cosido, é dicir... A ver se podes facer un pouco máis lento para que se vexa. Vamos a facer un nudo en doble primeiro, collemos a corda sin doble, dámoslle a volta, e dámoslle outra volta por detrás e volvemos a salir. Vedes que ten a típica forma de 8. Vale? E depois o que faríamos sería peinar. Peinar un nudo sería que ningunha corda bote en riba da outra. Vale? Entón, isto sería un 8 en doble. Claro, isto, se non temos un conector, non podemos metelo aí. Entón, o que temos que facer é o que se chama un 8 cosido. Entón, empezamos facendo un 8 en simple. Vale? Isto sería un 8 simple. Vale? Aí. E despois, o que facemos é pasalo pola argolla, vale? E despois o que vamos facendo é o que se chama coser o nudo, vale? A ver. Seguindo este, pasaría por aquí. Meter esa agulla. Exactamente. A ver, ahora, a moita xente, Vicente, que nos este a ver... Pasaría por aquí, vale? Pasaría por aquí, vale? Así, vale? E ahora pasaría por aquí e sale por aquí, vale? É dicir, cosemos o nudo seguindo o 8 en simple e xa temos 8 en doble, vale? Parece sinxelo cando fai Vicente, pero moita xente estará a pensar comprar un arnés, comprar unha corda, aprender a facer os nós, non o dixemos aínda, pero que o principal é que cando vexamos algo perigoso chamar algún profesional para facer os traballos. No tema dos tellados, quería distinguir dúas cuestións. Por exemplo, aquí estamos vendo unha tella árabe, unha tella típica. Por debaixo, normalmente, da tella hai un forxado, vale? Ou hai unha madeira ou hai un tramado, non hai problema. Tú subes o tellado e rompes unha tella e non vas abaixo. O problema é que as uralitas, o problema é que as placas de fibrocemento que están apoyadas en correas. Entre correa e correa, pois hai 1,5 metros. Cando nós subimos encima e pisamos no medio, a placa o que vai é confundirse. Pero cando era pequeno que subían as uralitas pisaba onde estaban os clavos. Home, claro que pisaba, claro. Onde estaban os clavos onde está a viga, onde está a correa. Pero si tes que reparar ali no medio e meterlle un parche ali, a xente arrisca. É moi fácil, é botar un tablón, botar o tablón, 2 tablós e ir pisando cos tablós. Entón, o tablón ao traveso apóyase sempre en 2 correas. Entón, nunca vai a romper. É simplísimo. Moi boa seguridade. É simplísimo. Un tablón que chegue a 2 vigas. Claro. E despois, onde está o risco? O risco está en cubertas que teñen máis do 20% de inclinación. Cando subimos ao tellado a reparar? Cando chove, cando está húmedo. Oi, cae unha goteira. Estás pensando agora no tablón, os tablóns esvaran tamén moito. Sí, claro, esvaran, por iso temos que subir en seco. Non debemos subir cando este chovendo ou cando hai climatoloxía adversa. Que puñen as botas para ser antisbarante? SRC. É a clasificación máxima. Se pon na etiqueta SRC... E despois, moi importante, o que acabades de ver. O casco con barboquexo. O barboquexo é un elemento moi importante para que se eu caigo desde un andame ou caigo desde unha altura, o casco non se me cae. Se eu puxera un casco de obra normal sin barboquexo, no proceso de caída, me caería. Caio desde 2 metros, podo romper a clavícula ou podo romper o fémur ou que sea, pero a cabeza, desde logo... Leva la protección. Pois eu creo que aprendemos cosas ben importantes. Primeiro, que son os accidentes máis frecuentes, é dicir, cada vez que subamos unha altura, telo ben presente. Si subimos, facelo ben protegido, senón chamar un profesional. Moitísimas grazas, Vicente. Gracias a vos. Moitas gracias, Vicente. Marchamos, vémonos mañá no Land Rover cos mozos da Lousa. Estarán ali os 3 mozos da Lousa. E mañá no que anda aí, estamos aquí tamén. En directo, quedan agora co Voltas co Prato. Ata mañá. Chao, chao. Caffè, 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 caffè.
Beijos de licor, café.